analizar o mundo da mail para ver cales son os seus principales programas, problemas, perdón, os seus principales retos, cales son, en definitiva, bueno, pois as súas principales batallas neste momento. Nestes minutos de presentación, bueno, como persona adxunta, en este caso a presidencia da Asociación Galega de Cooperativas, me gustaría intentar enfocar a xornada e, sobre todo, bueno, pues a perspectiva do sector da mel en Galicia. O mel ten unha importancia económica, bueno, pues relativamente significativa, pero sin lugar a dudas, y en esto pues Jesús se vai a encargar con toda seguridad de insistir moito na gran, digamos, no gran impacto na nosa biodiversidade, na nosa, digamos, agricultura, que é básico e fundamental pois, para manter a natureza que temos e non solamente a que temos, sino a que deseamos ter no futuro. Vai depender moito pois, destas señoritas que son as abellas, que realmente pois, fan un traballo extraordinario na natureza, ¿no? Entón, bueno, ese valor, por así decir, indirecto, probablemente incluso sea bastante máis importante que o directamente económico, que tamén é, sobre todo, pois que exactamente, pois que están vinculados co mesmo. Hai unha cuestión que eu sí que un pouco para centrar isto, para os que non probablemente o que vou a decir todos manexades mellores datos do que vou a comentar eu, pero que polo menos noutros sectores agroalimentarios de Galicia sí que sempre eu comento. Primeiro, en relación co mel, o primeiro que hai que decir é que temos unha produción de mel de extraordinaria calidade. Isto eu creo que vai ser moito mellor que o expliquen outros, non sei cal é a razón en concreto, pero sin lugar a dudas a composición da mel galega, a composición físico-química da mesma é altamente valorada nos mercados e así é que os precios da mel galega pois, bueno, pois acadan mellores precios. Jesús vaime a decir que sempre moi pequenos e moi, moi con necesidade de que sean mellores, pero sin lugar a dudas alcanzan bastante mellores precios que os meles procedentes de outras orixines por a súa calidade, básicamente creo que en torno aos minerales e os componentes que ten a mesma, non? E de feito, eu creo que eso tamén é algo que podemos decir, é unha mel que se suele utilizar como mellorante de outras, non? Eu eso sí que o teño, eu quedei alucinado cando vin xa fai anos na zona da Gudiña, pois cargar un camión de mel, pois para que iba, dixo allí, para onde vai toda esa mel, que non vai a pasar, dixo, no, isto vai todo para mezclar con outras meles para melloralas. Bueno, era unha industria importante que iba a levar a mel pois para precisamente eh, procesala, mezclala con outras e facer melloras, non? Entón temos unha mel extraordinaria, e subémolo ademais de vez en cando, a mí me sorprende moitísimo porque de vez en cando se presentan a concursos calquer produtor de mel galego, pois como que leva o tema con bastante facilidade. É dicir, isto, bueno, é algo como presentarse e levar o premio, ou casi así, pero en calquer zona e todo eso. Bueno, eu supoño que aquí a flora a composición do suelo, todo eso influye moito nas calidades das mel en Galicia e eu creo que é un tema, bueno, pois moi importante a destacar e a significar, non? Forma parte, digamos, dese paraguas de protección que dende a Administración se lle quixo dar digamos, ao mel, a ese amparo desa calidad, a creación da ISP Mel de Galicia, que, bueno, eu creo que xa leva un montón de anos aí, eu non recordo cando se puxo en marcha, pero, bueno, xa leva moitos anos funcionando precisamente para nesa marca de calidade, nesa marca de colectiva, pública e colectiva de distinguir e diferenciar as meles galegas bueno, pues básicamente do resto de outras meles e de poñerlle esa diferenciación importante, ¿no?
Eu xa indo máis ao gran, sí que me gustaría comentar varias cousas. Unha delas a mí sorprendeume moi gratamente, fai cuestión xa posiblemente de 10 anos, agora Jesús igual o discutimos ou non, pero sí que me sorprendeu moi gratamente a incorporación de moita xente xoven á produción de mel. Incluso digo moi gratamente en comparación con outras producións agrícolas e gandeiras. Aquí na asociación, bueno, pues temos produtores absolutamente de todo tipo e producións de todo tipo, quero decir, e non víamos ese relevo xeracional noutras producións. E a verdade é que foi tremendamente gratificante saber que, bueno, pues que xente xoven, xente incluso allea ao sector, moitas veces, que non tiña nada que ver, ou outra xente que pois viña a poñer en marcha o que, bueno, pues o que a produción do seu avó, etcétera, etcétera. Iso era algo moi típico, moi habitual, e que bueno, pois fai cuestións de, xa digo, de uns anos, pois realmente moi interesante, non? Eu creo que a propia xornada de hoxe, os asistentes, pois vindes a corroborar de que é un sector, pois, con expectativas, bueno, pois realmente con valores importantes, non? Sin embargo, eu creo que tamén dende fai uns anos para aquí, xa non sei cantos anos, iso que tamén nos sabe moi ben Jesús, probablemente nos atopamos ante un sector que caeron os rendimentos dun xeito moi significativo. Eu recordo os kilos que se producían por mel fai posiblemente 20, 25 anos, e hoxe se reduciron probablemente, non o sei, pero a metade ou tal vez incluso algo máis, non? Entonces, eso é o realmente preocupante, como é posible que se reduciran tanto os rendementos. É certo que posiblemente nestes últimos 5 anos hai máis producións que reduciron os rendementos, non solamente o mel, pero desde logo non nestas proporcións ni moito menos, non? E eu creo que tamén é unha cuestión que eu supoño que na xornada de hoxe vai a salir e que se vai a comentar e que se vai a falar moito deso. Eso implica pois máis traballo para o apicultor, máis esforzo para o apicultor, significa máis investimento para o apicultor e un rendimento pois máis axustado. Tamén me imagino, porque eu fun isto da mel, pois cada un tamén foi produtor, eu tamén fui un pequeno produtor de un par de colmeas, o sea que nada que ver, pero sí que tuve un par de colmeas e sí que sufrín e abandonei a produción dende o momento en que apareceu neste caso, bueno, polo menos achácolle a Vespa velutina, non? A Vespa velutina que, bueno, nos pillou a todos absolutamente fora de xogo, por lo menos a min, que eu non son apicultor profesional, ni moito menos, pero que sí que nos colleu absolutamente desprevenidos e que, bueno, pues acabaron absolutamente colonizando as nosas colmeas e absolutamente, digamos, destruindo as mesmas, non? É un elemento importante, creo que apareceron, e iso van a falar os expertos moito mellor que a min, tamén enfermedades, bueno, pues todos os problemas que houbo a todos os niveles que se foron generando neste sector. A isto, bueno, pois eu creo que tamén hai que engadir que é un sector que ten unha cooperativa moi importante, que é Ericamel, bueno, é unha entidade, iba a decir aquelo, legendaria xa en Agaca, porque leva moitos anos aquí cando era presidente Suso, que me acompaña aquí, pois xa fai moitos anos que sodes compañeiros de viaxe na Asociación Galega de Cooperativas. E, bueno, pois para nós Ericamel pois tamén é a única referencia ou a gran referencia que temos neste sector. É un sector que, sin embargo, posiblemente porque, bueno, pois non houbo moitos grandes especialistas, ou sí os houbo, ou non o sei, pero sempre foi un sector moi, ou a min me quixo parecer que é tremendamente interesante nese sentido, moi asociativo. Bueno, pois hai unha asociación tamén legendaria, como foi a Asociación Galega de Apicultura, como bueno, e neste caso, pois o mundo do cooperativismo tamén apareceu pois como unha pequena axuda para comercializar, para complementar a comercialización dos apicultores profesionales que hai en Galicia.
creo que, bueno, sobre esa materia vais a falar sobre a comercialización, sobre o mercado, que mercados hai, a que mercados vai a Mergalega, que demandas hai nese mercado, que se nos pide e que podemos ofrecer, non? Eu creo que é unha parte, bueno, pois moi interesante da xornada, non? Aí, e con isto xa casi quero terminar para darlle a palabra aos que saben e acabar de presentar a xornada. Hai unha cuestión que eu creo que é un momento tamén de que vos invito a todos a que vos tiredes a ese charco. E ademais aquí na Asociación Galega de Cooperativas estamos para eso. Precisamente o próximo lunes, moi probablemente, asinemos na Consellería pois unha reclamación de máis aportación económica, de máis presupostos para a PAC do novo período que se vai abrir, 2028-2034. Como sabedes, a proposta que hai neste momento da Unión Europea, a proposta que nos presentou é de unha reducción, creo que aproximadamente dun 22%. É dicir, aquí desde ir para arriba, se lle propón ao sector agroalimentario da Unión Europea unha reducción de presupostos do 22%. Bueno, hai, xa digo, unha proposta que se vai a firmar, bueno, institucional aquí en Galicia reclamando nese sentido, pois, unha nova PAC moito máis dotada económicamente. Pero, independentemente de que haxa máis ou menos presuposto, cuestión que é moi importante, eu creo que tamén é importante que fagades unha reflexión que necesitamos no sector da apicultura. E ademais debemos escoitalos todos, non? É dicir, eu creo que neste momento pois a apicultura está recibindo bueno, pois, pequenas axudas, ten un pequeno programa que chaman unha intervención sectorial donde, bueno, pois sobre todo se están financiando cuestións de innovación, bueno, actividades relacionadas ca innovación dentro do sector da apicultura. A min gustaríame, nese sentido, e convido aos nosos compañeiros de Ericamel, bueno, pois a que nos fagades propostas, a que cheguemos propostas bueno, ás instancias, despois xa nos farán caso ou non, a máis probabilidade é que non, pero polo menos que por pedir non sexa que pidamos e que solicitemos as melloras que realmente o sector poida precisar precisamente neste ámbito de apoio e de axudas ao sector nese período tan longo que vai ser o 2028-2034. Bueno, e xa paso a presentarvos o meu compañeiro de mesa e primeiro ponente é Susa Sorei. Perdona que te chame Suso porque o de Jesús Eso está nos documentos. está nos documentos. Bueno, para todo o sector, Susa Sorei, bueno, que nos vai presidente de Mais que Mel, pero teño que decir que foi presidente de Ericamel durante moitos anos, e, bueno, pois agora colaborador, compañeiro digamos, en tarefas tamén en ese sentido e presidente de Mais que Mel, non? Entonces, pois, vainos a facer unha introducción ao sector apícola en Galicia, a importancia da polinización, da súa repercusión na biodiversidade. Despois vainos a falar de fundamentos técnicos da produción apícola da David Veiga, que, bueno, pois, produtor de Ericamel, que creo que ademais teño entendido que non o conozco personalmente, pero creo que é un produtor xoven, está aí con nós, está. Bos días, David. Bos días a todos. Moi ben. E despois de David, que tamén nos falará do manexo técnico da produción de mel, calendario, alimentación, sanidade e produción apícola. Como vedes, pois David vainos a dar un repaso moi importante neses capítulos. Vainos a falar José Carlos Castro Díaz, tamén de Erica, do procesamento do mel e seguridade alimentaria, moi importante a seguridade alimentaria, bueno, porque todo aquilo que se come debe ter uns requisitos, non? E falarnos de tipos de mel, fases do proceso, trazabilidade, non? Teremos un breve descanso e continuará falando de marketing e comercialización, garantía de calidade, valorización do produto e estrategias de comercialización.
E por último, bueno, pues Repetimos. repetimos, pero repetimos non. Aborda un novo tema de modernización do sector agroalimentario como modelo cooperativo, retos ambientais e de sostenibilidades aquí con Suso. E ca intención de que ao final, bueno, pois calquer dúda, calquer pregunta que poidades ter, pois eu creo que tendes vades a ter os mellores expertos e os mellores conocedores neste campo de aquí de Galicia e que vos invito e vos animo a que a través do chat, bueno, pois participedes e formuledes esas preguntas. E xa máis nada, dándovos moitísimas gracias a David, a José Carlos e a ti, Suso, bueno, pois por abordar o reto de hoxe. Suso ten aquí unha presentación, creo que a ver si arrancamos a presentación. Venga, pues Suso, benvido, bos días Bos días. y tiene la palabra. E moitas gracias, Xinio, porque basicamente estou de acordo contigo, con todo o que dixetas. Bueno, pues nada. Bueno. Somos moi discutidores, pero eu non te vou a intervir. Bueno, pois entonces empezamos así dando unhas ideas xerais do que é o mundo das abellas, particularmente aquí en Galicia. A primeira charla eu puxen aí Galicia, terra de abellas, biodiversidade e produción de alimentos. Pasamos a unha... Entonces, para demostrar que Galicia é unha terra de abellas, trouxen aquí unhas cuantas diapositivas da nosa antigüedade. É dicir, os primeiros datos que temos é do ano 1750 aproximadamente do catastro do Marqués da Ensenada, que falaba dunhas 4.000 colmeas en Galicia e xa contemplaba este tipo de construcións, que son construcións o que chamamos agora en pedra seca, interesantísimas, e moitas delas reconstruídas gracias sobre todo ás abelleiras e abelleiros que teñen un sentido deste moi importante sobre o patrimonio estapícola e que o debemos de conservar. Este en concreto é unha albariza de Quiroga, de Manuel Macía, que a ten moi limpia, moitas veces a xente vai a visitala, e a particularidade que ten, a parte destes muros impresionantes de 2 metros de altura, e con lousado por arriba para que o oso non pudera entrar, pois ten uns cobos ou cortizos que eran as colmenas aquelas antiguas, pequenas, porque realmente o que lle interesaba aos apicultores era que houbera enxames. Se había moitos enxames durante a primavera, pois xa consideraban que era bo ano. É dicir, non é, sin embargo, agora consideramos que é bo ano se as colmeas se enxamean pouco e producen moito mel. Como cambiaron as cousas. Como cambiaron as cousas. No Courel, pois, hai unha cantidad mesta destas albarizas, é dicir, que antes de chegar a Seceda vemos unha cantidade, aquí, por exemplo, estamos vendo 4, pero podemos, en calquer espacio deste, podemos ver 4 ou 6 destas albarizas, que repito, que falaban de 400.000 colmeas xa no catastro do Marqués da Ensenada. E hai unhas xa reconstruídas. Bueno, nos Ancares, pois, o mismo. Para protexer as abellas dos osos, esta é unha foto que fixemos hai por aí uns 50 anos. Ali en Rao, en Murías de Rao, é unha parroquia, pois xa vedes que estaba chea de cobos, todos con abellas dentro. A partir de aí aconteceu que houve algunhas circunstancias no que non vou afundar agora moito, que quedou sin cobo ningún, e incluso a parte esta superior derrumbouse, pero hai 2 anos arranxárona, está completamente reconstruída e hoxe dentro está producindo mel, ten todo colmeas mobilistas. E esta tamén é ali de Rao, non é en Murias exactamente, pero é un abelleiro moi curioso, ten perfectamente acondicionada, está traballando dentro cas colmeas modernas. Aquí unha anécdota é que ás veces incluso ele acabou poñendo o pastor eléctrico de arredor
porque incluso lle puñeron unha cámara porque había o oso que iba de noite, colgabas aquí, como se fora Tarzán nunha rama deste castiñeiro e saltaba para dentro. Coño. E pois, como estas albarizas teñen así a parede un pouco torcida hacia fora, pois subían agatuñando e para fora non tiñan problema. Pero iso hai no Porto de Galicia, estas albarizas na Costa da Morte, por exemplo, esta xa en vez de ser redonda rectangular, non sei por que eran impresionantes, eu aquí non teño noticias de que houbera oso ni nada, pero desde logo a xente, eu cheguei ali para chegar ali e non é nada doado, e mirade como estaban por dentro, é dicir, unhas lousas estas que eu non sei nin como destas dimensións como as puderon trasladar hasta ali, porque non había grúas tampouco naquele tempo, nin había nada. En cada unha destas aquí non ten nada que ver os cobos que había aquí cos que vimos de Courel, que eran pequenos, aquí eran grandes, é dicir, 3 ou 4 en cada cubículo destos, impresionante ainda estar aí para ver esta albariza no Concello de Vimianzo, que o cuida moi ben esta rapaza, que hai que citar. Bueno, pois en Carnota e por aí andamos un pouco polo monte e atopámonos con isto, con estas construcións que demostraban que había o mundo das abellas estaba aí moi presente, a parte das alacenas nas casas, pois aquí non había ningún encerramento, quere dicir que está relativamente cerca da outra, aquí o oso non andaba, entonces, pois, máis ben había algún balado para os animais domésticos que non foran a bater ali coas abellas. Algúna destas, lastimosamente, destruíron, meteron unha pala, viron que andaba por aí a xente, non sei por qué, meteron unha pala e arranxaron destruíron. Aquí non son zonas agora moi boas para a apicultura actual porque fundamentalmente cambiou moito a flora, entonces hai piñeiros, sobre todo en moitos sitios destos, tamén hai ecolitais, pero non son as zonas mellores para a apicultura moderna, para a apicultura mobilista. E na Ribeira Sacra, que falan do viño, pois mirade tamén como se traballaba o tema do mel ali, dicir que aquí estamos vendo os catamaráns do río Sil, pois esta albariza para chegar ali é impresionante, é dicir que eu cheguei unha vez sola e casi arrastrándome, porque o vértigo é tremendo. É dicir, que son construcións que aqueles antigos, aqueles sí que tiñan valor, eran abelleiros e tiñan amor polas abellas. E pasamos ao outro lado, a Ourense, a Serra do Xurés, norte de Portugal, teñen o mesmo tipo tamén de colmeas co cobertizo este de palla, este tamén moi ben cuidado por Celso, que ele é un protector das abellas ao 100%, e xa vedes tamén este balado que dicía antes, como ali non era cuestión de osos, senón de animais para marcar a propiedade e tamén para evitar que foran os animais domésticos. Houbo hasta aí moi pouco, agora ardeu toda aquela zona, ardeu incluso o apiario, e agora o apicultor ali o que ten son colmeas mobilistas. Isto mirade o que había ali na Serra do Xurés, eran todas así, pero non había ningunha co cuberto de pedra como nos outros lugares de Galicia, era a palla de centeo, fundamentalmente procedente da comarca da Limia. Isto duraba moitos anos. Actualmente destas non existe, eu creo que ningunha. E aquí foi onde empecé a miña apicultura, o meu máster apícola na apicultura moderna, que é na ferrería de Rugando, ali en Quiroga, no Courel. Entonces aquí vedes que agora isto xa non é o que era cando eu tiven ali as abellas que as tiña nesta pequena zona. Eu tuve en total ali unhas 200 colmeas durante 10 anos. Vedes aquí, por suposto, en cada casa que había, que se preciaba, estaba o seu apiario ali ao lado sempre. As abellas eran fundamentais en todas as casas. Bueno, a ferrería hai moitas na provincia de Lugo, pois abastecíanse, aquí hai un camiño onde traían
as raíces das uces para queimar para traballar o ferro. Hoxe esta é unhas instalacións turísticas, o sea, de turismo rural. E aquí toda a contorna xiraba en torno a esta industria. É dicir, que había iglesia, había escola, había de todo. Entón, incluso había, creo, comentaban ali unhas pequenas pelexas ecolóxicas entre os ferreiros, a ferrería e os abelleiros, porque iban a arrancar as uces, levaban as raíces para queimar, e os abelleiros pois queixábanse de que lle limitaban as posibilidades de derivar as abellas as flores, porque fundamentalmente ali o que había era as queirogas, que é este color roxizo, o concello chamase Queiroga, por iso eu elixín tamén por poñer ali as colmeas, e logo había nos vales había os castiñeiros, claro. Pois mirade, este é outro apicultor dali, Manuel Macía, que ten unha explotación de perto de 1000 colmeas en ecolóxico. Pois mirade que paraíso para as abellas, esta paisaxe roxiza na primavera. Fundamentalmente, isto era a Erica umbellata, as uces. Hai algunhas tamén de a Erica australis, por exemplo, Erica arbórea, tamén da primavera, pero a produtora de verdad é a Erica umbellata, que non se lle dá, non se cita moito, incluso os botánicos da universidade por aí non o citan moito, pero é a planta, eu diría, que realmente dá o néctar dos nosos meles máis cotizados e máis importantes, porque a nivel europeo, cando se fala de mel de Erica, pois vaise máis ben. Por exemplo, en Inglaterra, a cayuna, que é unha planta, por suposto, é unha erica, pero máis ben da época de setembro, por aí. Esta non, é de plena primavera. Entón, os apicultores aproveitan ali, aquí en Viana do Bolo, en outras zonas de aí, ten unhas boas cosechas e un mel dunha calidade excepcional. Entón, imos ás nosas protagonistas, as abellas. As abellas van ás flores. E que buscan nas flores? Pois nas flores as abellas buscan o seu sustento, a súa comida. Fundamentalmente son o néctar, que despois elaborarán o mel, e tamén o polen para alimentar a cría, para criar abellas. E despois van buscar tamén, xa veremos tamén o propóleo, van buscar auga, van buscar outras, pero non as flores exactamente. E tamén, ás veces, as abellas non van solamente ás flores, que senón van, por exemplo, no carballo rebolo, no Quercus pyrenaica, sobre todo na provincia de Ourense, é unha gran parte da provincia de Lugo, pois van a buscar unha sustancia, un melato, que elaboran un mel tamén moi cotizado, un mel prácticamente negro, podíamos dicir, para entendernos, aínda que a nivel técnico non se lle dá este nombre, pero un mel moi escuro, casi negro, con alto contido en sales minerales, é moi apreciado. Aparte do que citei antes da Erica, pois o mel desta planta procedente do melato de carballo, pois tamén é algo que nos distingue moito sobre outros meles de outros lugares lonxanos ou incluso europeos, pero non exactamente do que temos aquí en Galicia. Bueno, empezamos entonces vendo a importancia das abellas, sobre todo o que dicía antes Hixinio, que para o PIB nós non lle damos non facemos que o PIB medre moito gracias aos produtos das abellas. Iso é certo. Directamente, pero indirectamente non é certo. Entonces, imos ver un pouco o que é a polinización. As plantas con flores, debido a que as abellas as visitan e trasladan o polen dunhas para outras, pois fructifican, dan froitos, sementes e novas plantas. Entón, ese é o que, así, a grosso modo, que é a polinización. Entón, segundo a FAO, pois o 90% da biodiversidade que hai no planeta Terra débese á presencia dos polinizadores. Entre eles, os máis importantes son as abellas. O 80% da polinización debemos as abellas, porque as abellas son, sobre todo,
familias moi numerosas. Entonces son animales ademais domésticos que os humanos podemos trasladarlos dun lugar a outro. Iso é tamén importante. Entonces, a polinización é moi importante para a biodiversidade e para a produción de alimentos. Xa veremos despois que o 76% tamén dos alimentos que nós tomamos exixen que haxa presencia de polinizadores e de abellas nos nosos campos. E aí vedes unha abella, vedes como ela está nunha silva chupando néctar, pero tamén as bolas estas de polen que elas levan e son as que trasladan de flor en flor, e de aí se dá a polinización. Bueno, eu alcumei como maxia da polinización, parece que é unha cuestión de maxia, é dicir, na primavera vemos todo o campo cheo de flores, as froiteiras cheas de flores, as maceiras, as pereiras, todo ten flores. E chega o outono e atopámonos con isto. Onde había flores, agora, nunha maceira, por exemplo, onde había flores, agora hai mazás. Isto parece que é cuestión de maxia. Pois non é. É cuestión de que os insectos polinizadores, os máis importantes, se adictamos as abellas, levan o polen dunha flor a outra, prodúcese a fecundación e dá lugar a estes froitos e sementes. Pois é moi importante a polinización tanto para a calidade como para a cantidade destes froitos. É dicir, por tanto, xa estamos vendo que a importancia da polinización é moi alta. Entón, podemos dicir, en resumen, que gracias ás abellas temos produtos, sobre todo fruteiras, horticultura e prega. De outro xeito, os produtos serían de baixa calidade ou incluso mermarían moitísimo as súas producións. Non é só que merme a produción na actualidade das abellas e do mel, sino tamén deste tipo de produtos. E vedes todo isto, o surtido que pode haber hoxe nunha frutería, aquí a cantidad de froitas que hai. Vemos, por exemplo, os kibis, que en Galicia actualmente viñeron para aquí, é unha planta permanse moi ben, entón están separados a planta macho da femia, entón son fundamentales os polinizadores que levan o polen da flor macho a flor femia para despois producir os kibis, por exemplo, centrámonos aí no caso. Bueno, en China ocorreuselle facer unha gran plantación de froiteiras con os tratamentos intensivos de pesticidas e resulta que eso non funcionou, quedaron sin produción. Porque non había, despois de irnos conta que o que faltaban eran os polinizadores. E puñeron a xente a polinizar as froiteiras. E incluso vendían, uns recollían o polen e outros iban suministrando as flores con un pequeno pincel, pero dimos conta que eso non era un traballo ni siquiera de chinos, era unha cuestión de volver á naturaleza e que había que ter os polinizadores en presencia e, polo tanto, o que había que reducir era a cantidade de pesticidas ou eses pesticidas tan mortales para os insectos, sobre todo insecticidas, por eso insecticidas significa matar insectos, entón era arramplar con todo. Bueno, aquí indicanos un pouco a reproducción das plantas. O polen está nas anteras, son os graniños que están aquí no saco. Entón, as abellas veñen, vanselle pegando nos pelos, van xuntando nas patas de atrás esa pequena bola, van levando aquí baixa polo tubo polínico das flores femias, vai aquí o óvulo, aquí produce a fecundación e a partir de aí dá sementes, froitos e novas plantas. E o ciclo vai completando. Bueno, a biodiversidade, como dixen antes, a FAO di que o 90%, bueno, biodiversidade significa diversidade de vegetal, de plantas, de moitas plantas, e tamén animal, de moitos insectos, aínda que aquí fundamentalmente estamos falando hoxe de abellas. E a FAO pois fala de que o 90% da biodiversidade debemos a estes insectos polinizadores. Bueno, a apicultura, sobre todo a apicultura moderna, é unha actividade multifuncional, bueno, foi no sempre, levada a cabo por persoas pluriactivas, quer dizer que son persoas que teñen máis dunha actividade. Realmente, pois, fixar
decir, bueno, pois vou ser profesional da apicultura a tempo total, eso eu creo que é unha temeridade, non? Xa iredes vendo ao largo da charla, pero entonces eu creo que hai que ser pluriactivos, é dicir, podemos ter abellas, por suposto, podemos ter produción vegetal, por exemplo, froitas, xa que as nosas abellas tamén vai polinizar as froiteiras, ou podemos ter as nosas abellas ao lado de castiñeiros e aproveitar tamén as castañas, que é outro produto interesante dos montes. Entón, aquí temos tres pés para unha mesa. Por un lado, temos os produtos das abellas, que chamo da flora á mesa, que xa falaremos na segunda charla deles, o interesantes que son, sobre todo, que son produtos saudables. A saúde, hai un refrán que di que a saúde é o primeiro, bueno, pois os produtos das abellas aí teñen que estar. Logo, debido á polinización, temos o que dixemos antes, a biodiversidade, e tamén na cadea alimentaria, debido á polinización, temos froitos, sementes, que van hai unha produción vegetal que se lle debe maiormente á polinización, e incluso parece que non ten nada que ver a produción gandeira cas abellas, pero sí, porque a produción gandeira aproveitase, as galiñas aproveítanse das sementes, e o gando, é dicir, van comendo aquilo que anteriormente son produto vegetal que polinizaron as abellas. De tal maneira que isto vai á cesta dos alimentos dos humanos, e aquí a FAO tamén fala dun 76% da alimentación que depende da que haxa polinizadores nos campos. Pero a situación actualmente non está para botar cohetes, entonces as abellas, agora, sobre todo en universidades, en moitos centros de investigación, consideranse os mellores bioindicadores da degradación ambiental. Dase por feito xa en principio que está habendo nos últimos anos unha degradación medioambiental. Entón, isto a que é debido? Pois é debido a máis de un factor, pero en primeiro lugar, xa falamos que os insecticidas están feitos para matar insectos. E os polinizadores son fundamentalmente os insectos, aínda que tamén a auga, o vento, incluso hai paxaros que aves que fan algo de polinización, pero é moi pouca. Fundamentalmente son os insectos. Entón, se abusamos de insecticidas, pois eliminamos os polinizadores, entonces a degradación medioambiental dase. E cando eu empecé nas abellas, ali na ferrería de Rugando, tiña unhas baixas anuales aproximadamente dun 10%. Actualmente falábamos dun 30, un 40%, pero xa hai lugares, incluso no planeta Terra, que xa se fala dun 50% de baixas todos os anos. Isto non é coñecido en ningunha outra gandeiría que poida soportar estas baixas anuales. É dicir, por lo tanto, é un problema que temos moi importante, aínda que o apicultor deféndese un pouco, pois as abellas son grandes reproductoras, reprodúcense, e entonces hai un nicho de mercado aí que, aparte dos produtos das abellas, é a venta de enxames. Outro factor que está poñendo en perigo as nosas abellas son as especies exóticas invasoras. Veo que non vou falar eu deste tema, pero veo a barroa, e últimamente veo a vespa velutina, e seguramente incluso virán os outros. Pois é outro problema para as nosas abellas. E temos tamén o que se chamamos os monocultivos. Os monocultivos, pois, para o tema da apicultura non son bons. É dicir, cando falamos de monocultivos, en primeiro lugar, referímonos casi sempre pensamos no eucalipto, pero hai máis. É dicir, hai o millo forraxeiro, hai outra serie de cultivos que moitas veces levan tamén herbicidas ou herbicidas, insecticidas e outros que o que fan é complicarlle a vida aos insectos polinizadores. Os lumes, que no ano pasado foi un ano incluso excepcional deles, pero hai nos todos os anos nos nosos montes, e nos decimos que as abellas fundamentalmente teñen que producir nos nosos montes. Os montes non son só tema forestal, senón que hai moitas outras hectáreas de matogueiras, de outros, de monterraso, que son interesantísimos para a produción e para o medio ambiente, por suposto, para que aí se poidan dar
uns extraordinarios meles como producen as nosas abellas. Bueno, que se deu aquí? Aquí, fundamentalmente, díronse dous factores, un atropella ao outro. O primeiro é unha crise medioambiental moi forte, eh, pois xenerada pola actividade humana. Nós somos os responsables desa crise medioambiental. A natureza respondeu e respondeu cunha crise climática, se chama actualmente, crise climática. É dicir, que dixo, bueno, pois xa está ben. É dicir, que se vos actuades desa maneira, nós ímonos defender. A natureza estáse defendendo, xa vedes, as danas polo Mediterráneo, os lumes por aquí, por Galicia, Castilla e León, e por aí. Entonces, de tal maneira tamén que aquela na tese doctoral de Abel Yáñez do ano 2000, do ano do, bueno, do 2000 ou incluso no 1999, que fixo uns estudios moi importantes, unha tese doctoral de que antes, naquela época, que estaba se producindo en Galicia uns 22 kilos de mel e ano. Actualmente, según o Consello Regulador de Mel de Galicia, a produción anda por 10 kilos de mel. Bueno, hai unha gran baixada. Bueno, pois a crise climática e a crise medioambiental teñen moito que ver en toda esta produción, non só na mortandade, como dicíamos antes, que pasou dun 10 a un 40% anual, senón tamén na baixada da produción por colmea. Bueno, os insectos van ás flores, ali todo tipo de insectos, non só as abellas, senón as borboretas, senón as xoaniñas, senón outras, e aí procuran e teñen a súa alimentación e de paso dannos a nós a polinización. Bueno, os incendios, hai xente que é bastante curiosa e dice, bueno, eu que teño é un monte moi limpo. Por exemplo, esta persoa tiña un monte moi limpo, as colmeas elevadas do chan sobre uns bloques, pero agora as abellas ou ben morreron moitas delas co calor do incendio, ou incluso ten que trasladalas porque hasta dentro de seguramente 3 ou 4 anos non volva a ter pasto para as abellas aquí. É dicir, que os prexuicios do lumes, e isto parece que incluso pode ir a máis, pois é un problema grande. Contra os incendios, nós tamén temos propostas, os apicultores, nós vemos que ali onde hai animais e que redúcese moito porque fan de cortalumes, e incluso aquí vedes este tamén é ali nos Ancares, pois onde hai cabalos, pois como teñen ben rozado o monte, ali de momento non ten, nestas zonas non hai incendios, quer dicir que hai que contemplar esta técnica como un pararraios contra os incendios forestais. E os cultivos que decíamos antes que perxudicaban as abellas durante moitos anos, pois sobre todo onde están as macrogranxas e por aí que hai unhas grandes extensións do xe do millo forraxeiro, pois utilizábase o imidacloprid, que é unha sustancia moi perigosa para as abellas. É un insecticida sistémico que se bota na terra, pero sube pola planta, vai ás floracións, porque aí as abellas iban a coller o polen, o millo, xa moitas veces non volvían a colmea, outras veces volvían, e iban morrendo pouquiño a pouco e había despoblación das colmeas. Entón, había moitas teorías sobre eso, moitas teorías interesadas, porque claro, as casas de produción destas sustancias teñen uns presupostos moi altos e desde logo non lles conviña nada que puñéramos aí os puntos sobre estes produtos. E actualmente con estas axudas da PAC, intentando facer a rotación de cultivos para menos uso, para utilizar menos agresividade con pesticidas, pois procuran a rotación de cultivos. E unha delas, a parte do millo, por exemplo, a colza. Esta é unha extensión de colza tamén que hai por algunhas zonas moi grande, pero nós tiñamos xa antes os nabos. Os nabos eran unha planta que, aparte de dar moito polen para o arranque das colmenas para as abellas, pois daba tamén os grelos, como todos coñecemos, que agora neste tempo se utilizan para facer os cocidos estes maravillosos que hai en Galicia, e tamén para abono verde, porque esta, sobre todo, a colza utiliza, eu creo que, bueno, tamén para o aceite, para outras
para outras producións, pero sobre todo para o enterrar despois e facer abono verde con estes cultivos. E o eucalipto, pois xa dixemos que o monocultivo do eucalipto por toda a zona costeira foi moi importante na apicultura noutros tempos. O eucalipto glóbulos de máis de 30 anos era unha gran planta produtora. De feito, na tese doctoral de Abel Yáñez fala que no ano 1998, creo, cando foi el, detectou algunha colmea na zona de frente a Vigo, na zona do Morrazo, con unha produción de 172 kilos por colmea e ano. Actualmente non se pode pensar en nada deso. Pero, daquela, os eucaliptos florecían na primavera. Bueno, empezaban fundamentalmente en marzo, abril, maio, dependendo das zonas. Pero hoxe en día vemos, por exemplo, xa polo Nadal, que hai floración de eucaliptos, sobre todo estes eucaliptos de máis de 30 anos, que cada vez hai menos, porque as industrias do eucalipto o pagan máis, non sei por qué exactamente, resulta que estánse cortando, por outro lado se están plantando o eucalipto en vez do glóbulos ou nítens, que tampouco non é nada interesante para as abellas. Por tanto, era un mel ademais moi apreciado, un mel suave, doce, en todas as casas e familias onde houbera nenos recomendábamos que levaran este mel porque era para iniciarse no consumo de mel, era o máis apropiado, pero actualmente pois eso cambiou totalmente. Temos uns monocultivos en toda a Galicia costeira, un montón de hectáreas que para as abellas deixaron de ser bastante interesantes, deixaron de ser son pouco interesantes. Bueno, entón agora que facemos un pouco para revertir esta situación e para, sobre todo, mentalizar a toda a poboación en xeral de que isto non pode seguir así porque imos a peor? Pois temos, a nivel mundial estánse facendo, chámanse hoteles das abellas, que realmente son hoteles ou casas para insectos polinizadores. Entón facemoslle buratiños, poñémoslle cañas con buratos de distintos tamaños e aquí veñen na primavera os insectos e abellas solitarias, por suposto, a poñerei o seu ovo, boteñe un poquinho de polen, fan un cerramento, quedan aí, poden facer máis dun en cada burato destos, e despois estos nacen, e vemos como hai veces, e o ano pasado tiña algún no Ecomuseo Casa das Abellas, que era impresionante velos traballar alegremente os insectos nestas estruturas chamadas tamén eu digo a xente, bueno, mirad, aceptamos estas casas das abellas tamén con distintos nombres, os hoteles e tal, porque salelles gratis, veñen aí uns a criar, pero outros veñen aí simplemente a dormir de noite, pasan aí a noite e pola mañán pois van a visitar as flores. Os polinizadores están diminuindo as súas poblacións de maneira alarmante en todo o mundo debido ás actividades humanas. Vale. Entón, isto foi o primeiro, este xa leva moitos anos, que se estableceu en Allariz, ali cando fan poñen a nivel mundial, fan bueno, non me sale agora a palabra, pero tan premios e todo de xardís, entón dixémoslle por que non poñían un albergue destos de polinizadores e construíron, entonces para que sirve fundamentalmente? Por fomento da biodiversidade local, para reducir o uso de pesticidas, para educar e sensibilizar sobre a saúde dos ecosistemas e para monitorear a saúde do ecosistema tamén. E aquí estuve eu máis dunha vez, vou de vez en cando, fagolle fotos, é impresionante a cantidade de insectos que veñen a anidar aquí a estes hotéis, pero diríamos que é unha zona onde non hai moitas macrogranxas a nivel local, nin monocultivos, entonces era de esperar todo este funcionamento. En a universidade, en colaboración coa Universidade de Santiago, no Parque de Vista Alegre, puñamos en colaboración tamén con unha escola destas de FP. Este ainda empezou a funcionar o ano pasado, ainda non podemos dar uns resultados así moi
en colaboración tamén co Museo de Historia Natural. E logo eu teño algúns máis ali no Ecomuseo, un deles é este, con distintos materiales, eu chamolle albergues de polinizadores, por ali paso ao Camiño de Santiago, e como hai moitos albergues, pois chamolle albergue de polinizadores. Bueno, xa vedes que con ladrillos e cas cañas estas tamén se poden facer. Xa vedes o hórreo aí, porque a xente de vez en cando regala e trae algúns destos que son, maiormente, son moi bonitos, os fan os chinos, sirven para, pero con materiales de refugallo que temos os apicultores pódense facer. Isto é unha, chamalle moita atención e a xente pregunta, entón explicamos exactamente o que dixemos antes para que sirven estos albergues de polinizadores. Bueno, para ir un pouco xa ao final desta parte, diríamos que daquelas flores, estes meles. Volvo a citar a Erica umbellata, que dá un mel moi apreciado e que non o diferenciamos en Galicia, chamámoslle a todo mel de brezo, pero esta planta que ten esta forma de, por eso chaman umbellatas, umbelas, se vedes aí como a parte masculina e a parte femenina da planta, bueno, pero non é a única, tamén temos a Erica cinerea, que este é de verán, pero este é de primavera, e ademais é moi bonita porque é un roxo intenso. Isto, se o teñen en calquer outro país, nos vemos aí todos os días e non o valoramos, pero valoraríamos muchísimo. E estas paisaxes, eu chamolle paisaxes apícolas, que van dar meles de paisaxe, que tamén había que contemplarlos en Galicia, porque mirade para aquí todo isto, é dicir, na parte baixa temos arbolados, sobre todo castiñeiro e fruteiras, e despois nas zonas dos montes e arriba todo isto colorado, que é o máis apropiado que podemos ter en Galicia hoxe, porque ali ademais nos están utilizando produtos de agricultura intensiva, etc. Isto incluso non comentei, non puxen a foto, pero na zona do Candán, tamén aí na zona de Lalín, hai este tipo de montes, hai tamén unha serie de albarizas moi grandes, e aí dice que tamén houve osos noutros tempos, pero serían anteriores Seu Candán. Este na zona do Candán, sí, zona de Lalín. Na zona de Quiroga, vedes aquí isto, claro, a xente decía un día que para evitar os lumes, porque aquí zonas destas xa arderon este ano, decían que, claro, que isto, os de medio ambiente, a xente pegaba a risa, pero algo de razón tiñan. Os de medio ambiente decían que non se podían facer rozas, non se podían facer cortalumes, etc., porque realmente aquí o que había era unha postal, chamaban isto postales. Entón, xa vedes, como arriba estaban os brezos, aquí non é unha época de floración, pero porque florecen antes cos castiñeiros, pero aquí tes castiñeiros abaixo, que é unha gran planta tamén melífera. Aquí xa vedes a Erica umbellata que citei antes, e os castiñeiros aquí ao lado, uns malos outros, máis teñen unha floración bastante acompasada na época do ano, xa que florecen xa a finales de primavera, a principios de verán, en xuño, xullo. A silva tamén é unha planta moi melífera, e iso vemos de volver despois a ela, que dá polen e néctar, pero podes aproveitar para máis cousas, por exemplo, para as mermeladas. Antigamente utilizábanse moito para as sebes e para os cerramentos das fincas, agora non, agora máis ben poñense uns postes e uns arames de picos. E, bueno, eu dou por rematado, son exactamente as 10:30, creo que máis ou menos, non sei se era o que se pretendía con esta charla, pero orientarvos un pouco do importante que son as abellas para os tres factores, que é a produción de produtos saludables, moi ben, pero tamén para os produtos da agricultura en xeral, e, por suposto, para a biodiversidade. Non hai biodiversidade sin insectos e en xeral sobre as abellas melíferas. Polo que non cobramos nada, os apicultores. Sí, é o que lle chaman os beneficios ecosistémicos. Ecosistémicos, dos que imos comentar despois un pouco.
Vale, pois entón, pois moitísimas gracias por esta introducción. Creo que está claro como moi ben dixeches ese paseo introductorio e damos a palabra a David, David Veiga Gómez, produtor de Ericamel e que ademais experto, digamos, na materia. David, que o temos aí conectado, nos vamos a deixar de compartir, o cal, bueno, David, xa podes compartir ti. No. E nada, cando queiras, tes a palabra. Bueno, pues a ver cómo... O vemos perfectamente. Pon Sí, ahora presentación, sí. bien, pues ahora, bueno, esto es un Perfecto. poco básico esto, vamos. Aparte que me toca expoñer a min, é eso, a ver cómo se nos dá. Que é a primeira vez que fago así algo de tema de formación, logo, sempre estou do outro lado máis que deste, pero bueno. Intentaremos facer o mellor posible e eso, calquera cousa podedesme interrumpir e aportar o que sea, que seguramente haxa cousas e saibades máis que a min, posiblemente casi todos vós. Pero David, bueno, creo que algo explicado por un profesional sempre vai a estar moito mellor que por un científico nese sentido. Creo que tú vas a contar os detalles, co cal ánimo, decía aquí Suso, e venga, pa diante, al toro. eso. Venga, bueno, pues un pouco para a xente que non que está empezando e tal, pues uns puntos básicos do que ven sendo logo isto da apicultura. Bueno, pues empezamos un pouco, pues eso, repasar os tipos de colmenas que hai, o equipamiento básico, a constitución é un pouco o ciclo anual da colmea, que, bueno, eso dependerá un pouco da zona tamén na que de cada un, onde se teña os seus colmeares, e a instalación dun apiario, un pouco tamén a normativa, que sempre hai dúdas sobre eso, e vamos logo con eso. Vamos a ver, tipo de colmenas, pois as tradicionales, enseñou aí Jesús unhas fotos pois moi boas de albarizas e cortizos. E, e depois temos un pouco as modernas, pois que son as verticales, a Langstroth, a Dada ou industrial, que serán as que máis se usan por aquí en Galicia, eu creo. Lallens pode haber algunha, pero creo que para produción e para iso non conozco de nadie por aquí que as teña. Así que pode haber algunha, pois para por tema de ter un pouco diferente. Antigamente usábanse algo máis, pero bueno, eu hai tempo que non vexo a nadie traballar por aquí Lanyens. As tradicionais, pois, como o señor antes uso aí eses cortizos, pois por aquí usábanse un pouco, eu creo que a zona, os materiais que había en cada zona. Pois por aquí vese bueno, de corcho, cortizo, lle chamamos nós, ou os trobos, que xa son feitos con tablas bueno, de aserradero seguramente, ou bueno, aproveitar un pouquiño eso. En outras zonas, pois usarían pois barro ou eso, mencionalos un pouco, pero bueno, xa sabemos que que os había, vamos, é eso un pouco. Eu voume detallar un pouco máis nas modernas porque é o que máis usamos, entendo que as tradicionais, pois ter algún modelo estaría moi ben, en estilo museo, eso, pero para traballar non é funcional para nada, e entonces pois, centrámonos un pouco máis nas modernas. Como dixemos, as verticales son as que, bueno, van medrando hacia arriba, poñéndolle corpos hacia arriba. Aquí a que máis se usa eu creo que é a Langstroth, e algún profesional tamén usa a Dada, porque é un pouquiño máis grande, ten algo máis de cámara de cría que a Langstroth. Eso é, a Langstroth, pois, como digo, a máis usada por aquí, porque ten, bueno, é moi versátil porque creo que o que comeza na apicultura é unha caixa, un tipo de colmena que hai en calquera comercial, en calquera sitio que se pode adquirir moi facilmente. Son todas prácticamente, o sea, inda que haxa distintos fabricantes, pois as medidas están moi estandarizadas, entonces a hora de comprar un enxame ou un núcleo non suele haber problemas.
se queres comprar un núcleo de outro tipo de colmena, don Alaios, ao mellor te tes que xa non hai tanta variedade, digo eu. Bueno, aquí, bueno, poñemos un pouco que é moi usada por aquí, o diseño modular e vertical, cuadros móviles estandarizados e un pouco as dimensións. Bueno, eu creo que isto máis ou menos sabémoslo todos. A Dadan é prácticamente igual que a Langstrom, solo que eso, como falábamos, a cámara de cría é un pelín máis alta, logo, por decirlo así. E é unha colmena que está moi ben tamén para onde o clima é máis frío, porque aí queda máis, almacénase bastante mel, e colle máis cría para a invernada e para iso pois está moi ben. E que pasa? Que agora co clima que estamos tendo por aquí, pois depende, pero cada vez eu creo que hai menos invernos, entonces pois pódese usar, o sea, úsase tamén, pero non é casi é unha opción boa, pero bueno, non é necesaria aquí logo, non hai un clima tan extremo, eu creo. E despois un pouco as horizontales e a Lañens. Ainda se usa bastante na zona, bueno, en toda España, hacia o sur e por aí usana bastante. Ten a súa cousa de, bueno, hai distintos tamaños de, pois eso, de 10 a 14 cuadros. Que pasa? Que non usa alzas melarias ni nada logo. Deberíamos cosechar o mel deses cadros que hai aí da cámara de cría. Claro, con leva, pois, eu, pa o meu punto de ver, pois unha mel un pouco de peor calidad, porque ti usas os tratamientos aí nesa cámara, sempre hai máis contaminación, a mellor, se hai algún residuo ou eso, pois sempre é máis, non sei, a mí pareceme bastante máis higiénico a vertical e non este tipo. Se tuvera pois, sobre alzas ou tal, pois non diría, pero bueno, para a transhumancia tamén a usan moito. Despois chámanlle cortar a miel porque usan os cadros e se ten pois, a parte de arriba cría e por baixo mel, pois incluso cortan o que é o mel que xa está operculado e tal, e volven a meter o cadro aí, pois elas volven facer, pero bueno, eu creo que é moi diferente para a hora de traballar, de manejar, e o funcionamento desta da Lañes, cada unha vertical calastro ou a Dadan. Bien, vamos un pouco cas partes. Eu creo que todos as coñecemos, as partes dunha colmena. Bueno, o soporte, pois, o soporte vale, úsanse moitas cousas, pois desde uns bloques, incluso os hai metálicos, de madeira, e de varios tipos logo. Eso, pois, cada un elixe ou do que dispón ou como quere poñer. É ben usar un soporte porque non poñer a colmena directamente sobre a terra ou sobre o suelo, aislalo un pouquiño, pois que non entren roedores ni nada, pois para iso. E despois tamén para a humedad, que non se circula un pouquiño o aire e pois se chove, se molla, pois e despois está un pouco aislada, pois non está en contacto sempre ca humedad e o sea, os materiales duran máis. Despois o suelo, o fondo. Eso hai tamén distintos tipos de fondos e de distintos materiales. Hai nos ahora sanitarios e chaman que teñen unha rejilla que, pois, por exemplo, para facer test de barroa e para eso está moi ben, ou no brao para ventilar. Eu uso todos ventilados e moi contento, porque de inverno pois teñen unha tapa, unha chapiña por debaixo, ou os de plástico pois teñen unha bandexa de plástico, e para observar un pouco como andamos de infestación de barroa e eso, pois va moi ben. Noutras zonas máis frías e tal, poden ser cegos e funcionan ben tamén. Eso, un pouquiño cada un, pois usa o material que máis lle gusta, que máis lle convence, ou dependendo tamén un pouquiño da zona, pois eso.
A cámara de cría é o que ven a continuación, que aí é onde as abellas van, pois, xa como o seu nome indica, eh, as abellas pois, é onde crían, tamén, bueno, poñen as súas reservas aí ao redor da cría, e iso. E despois aí pon o excluidor. Hai quen usa excluidor, eso é un, por decirlo así, un accesorio máis. Pois se non queremos que a reina non suba a poñer arriba os seguintes corpos que se poñan por arriba, pódese poñer outra cámara de cría por encima, ou alza, ou unha media alza como aparece aquí na imaxe. E o uso do excluidor ou non, pois depende un pouquiño de cada apicultor. Eu, en particular, non o uso, porque non me importa que a reina suba a poñer. Cando chega a súa época normalmente baixan, pode algunha non baixar, pero a maior parte volve a baixar ao nido de cría, entonces non hai, non, a mí non me importa que suba a criar. Para a hora de sacar meles monoflorales e tal, pois sí que pode ser interesante usalo, porque así non tes cría aí arriba e a hora de sacar as medias alzas, pois, nos distintas floracións, pois parece que vai mellor, non hai que andar preocupado de nada, é barrer e escapar de aí ca media alza chea de mel, poñerlle outra se ven outra floración ou como seña. E tamén cuadros, bueno, estas hainas de distintos, inda que sean as medidas igual, hainas de 8 cuadros, de 9, de alturas distintas, hainas de 15 centímetros, de 15 a 17 creo que hai en Langston. O que si eu aquí sí que aconsellaría, pois, cando se compra o material, comprar todo igual. Me refiero, pois, o fondo tal, bueno, aínda non ten moito problema, pero as cámaras de cría e as medias alzas, iso comprala toda da mesma medida. Quero dicir, eu agora vou ao comercial e, bueno, pois saliu un inxamio aí e tal, e vou por outra caixa. Pois intentar comprala igual que o material que temos. E as medias alzas igual, porque se nos juntamos, ostras, fun ali correndo que me facían falta dúas medias alzas. Claro, e deu máis de 15 e eu estou usando de 16 ou 17. Despois, a hora de sacar o mel, non vas ter problemas se o sacas manualmente, se tes unha máquina, bueno, unha desoperculadora ou tal, pois ao mellor xa tes que facer algunha adaptación, e despois a hora de intercambiar os cuadros de unha caixa a outra, sempre tes problemas, pois se metes un cuadro de 15 na 16, poden facer cera por debaixo e pegar un pouco todo. Se ao revés, xa queda o cuadro flotando na media alza. Entonces, aí habría que, eu o que aconsello é usar todo da mesma medida. Bueno, se non andar con medias alzas de 15 e de 17, por exemplo, ou de 16. Usar o material o máis igual posible, ou sea, o máis estándar posible dentro da propia explotación logo. E depois temos unha contratapa. E nalgúnas zonas tamén usan o poncho, lle chaman, que é de plástico, de cara ao inverno, e a contratapa, e a tapa, pois, eso, suelen ser metálica para cando, para que non entre auga nin nada por aí. Eu creo que esta, bueno, son as partes da colmena as coñecemos todos, basicamente. Eso creo que o máis puntual de todo isto, pois eso, elegir un tipo de colmena o que máis se adapte a, a zona ou que máis emparo tamén un pouco en gustos, porque a abella a casa que lle demos eu creo que a acollen perfectamente, é fácil que a abella se adapte a un tipo de colmena ou a outro. O que temos que ver é que nos vai mellor a nós para poder traballalas o máis cómodo posible e sin moitos atrancos logo. Non sei que máis añadir de aquí. Es un pouco, pois, sobre todo, pois, elegir eso, un tipo de colmea e comprar todo o máis igual posible, sobre todo en medidas é eso, para despois no futuro non ter problemas. Temos ido botar unha mágoa
algún veciño por aí que tiña dúas ou tres e ter ese problema. Ostra, querer cambiar un cuadro dunha media alza ou tal para outra e, ostra, isto non nos vale, non nos encaixaba a contratapa ou por qué? Porque tiña medias alzas dunha medida o sea, de distintas medidas, entonces non nos encaixaba. Se temos todo o material o máis igual posible, non vamos ter ese tipo de problemas e podemos intercambiar cuadros, pois unha colmena que hai que reforzala un pouquiño de cría ou mel, pois a que ten de máis podemoslle pasar a que máis necesita, sempre e cando, claro, sean os cuadros eso estandarizado e non teña ningún tipo de enfermedade ou que sea, entonces senón contaminaríamos todo, pero bueno, un pouquiño eso. Bien, non sei se tedes algunha dúda ou algo desto, se me explico ben ou me rallo moito. Seguimos logo co equipamiento básico. Bueno, pois o equipamiento básico, eu creo que o máis básico que hai que ter para ir a ver, a visitar unha colmena, pois é isto. Buzo, a careta, os guantes, o afumador, un cepillo, e un alzacuadros ou unha espátula, pois hai que raspar algo por aí. A ver, en canto ao buzo, nas comerciales, nas tendas, hoxe en día hai de todo tipo. E, e o que máis lle miraría, pois sería que tuvera o tul ou a rejilla por onde vemos dun color escuro para que non para ver ben e non cansar a vista e aparte que sea así pois se tuvera a rexilla blanca cánsate moito máis, ves peor, sabes? Así negra hai distintos tipos, hainos como máis gruesas e máis finas. Eu, ao meu gusto, collería a fina que vexo mellor, sobre todo cando hai que buscar ao mellor algunha reina ou eso, pois agradecese. Despois de botar ao mellor pois media mañá ou tal, pois ou unha mañá, se canto máis cómodos temos mellor. Tamén dun color, buscar que sean de colores claros. Xa non hai no mercado, eu creo, buzos de colores oscuros, non suelen ser blancos ou así color beige clariño. É o ideal porque as abellas, pois, os colores oscuros non lle gustan moito. Despois, volvemos un pouco ao tema do gosto de cada un ou un pouco da climatoloxía que teñamos na nosa zona. Hainos que son parcialmente ventilados, hainos ventilados de todo, de algodón, bueno, como de poliamida, eso é un pouco a elección de cada un, eso. Eu destacaría un pouquiño nada, simplemente esas dúas cousas. A visibilidade bueno, da zona da careta e despois o color, que sea un color claro, e na que despois se nos vai a manchar de propóleos e tal, e nunca vai estar impluto como o primeiro día, pero bueno, os colores claros para as abellas non se poñen tan agresivas, e eu creo que é un pouco as dúas cousas que lles hai que buscar. Depois o tipo de material, se é ventilado ou non, pois é un pouquiño cousa de cada un. Os guantes, pois os guantes tamén un pouco do mismo. Eu coñezo algún apicultor profesional que traballa sin eles. Se é un día así moi amable e tal, pois que están elas ao seu, ao millor non os poño, dependendo do que vai a facer ao colmenar. Pero, non sei, normalmente hai que poñelo, ou sea, eu poños. Tamén hai de distintos tipos. Hai desde, bueno, estes así máis finiños, así unha tela bueno, Sky ou así, hainos de goma, de cuero, e os de cuero non os aconsello moito, si que protegen e non os pinchazos non pasan adentro, pero que pasa? No momento que te pincha unha abella, queda aí o aguijón clavado vanche ir máis aí a atacar aos guantes. Entonces eu os de cuero, pois personalmente descartos. Uso máis tipo finiño, iso, que se foran transpirables moito mellor, porque sobre todo no brao
de sudar e tal, se botas, pois, sacando mel e tal, que aínda, pois, botas bastante tempo e acabanse che quedando armados e non transpiran, pois quedanse as maus, pois, así como, bueno, como arrugadas de non transpirar e iso. O afumador, pois o afumador eu creo que é unha cousa imprescindible para ir ver as abellas. Hai tamén distintos tipos, ora incluso hai de batería, para non ter que darlle ao fuelle. Volvemos ao mismo, dependendo un pouco como teñas a túa explotación, pois é unha explotación para autoconsumo, un simple fumador destes de fuelle é máis que suficiente, depois se és un pouco máis profesional, pois vale tamén este de fuelle, ou xa se te queres adaptar un pouco máis, pois comprar un deses de batería para non que simplemente daslle ao gatillo tal, e xa funciona el solo prácticamente. Hai que encendelo igual e todo, pero bueno, un pouco do afumador, pois un pouco, falaría un pouco do combustible que se usa a hora de mirar unha colmea. Eu, personalmente, o que usamos é erva seca, sin máis. Hai quen lle usa peles destes, pois estilo, penso deste bueno, das calefaccións de peles. Eu non sei, supoño que eso non levará colas ni nada, pero bueno, debería ser un combustible o máis natural posible. Antiguamente, bueno, ou verá onde ao mellor ainda hai xente que usa, metíalle cartóns. Os cartóns levan colas, eh, eu non metería ese fume á colmena porque non é necesario. Eso, buscar un combustible o máis natural posible é moito mellor. Depois o cepillo. Pois o cepillo tamén hai, pois, hoxe fabrícase todo en plástico, hainos tamén o sea, de diversos materiales, madeira, o que son, bueno, as cerdas ou tal, hainas de cerda natural, hainas de plástico. O cepillo, a ver, é unha cousa que poño aquí, pero non suelo usalo moito, simplemente para esmelgar. Ou pois, se para a cría de reinas sí que se usa porque non se pode andar así con moito golpe, pero bueno, é unha cousa que se usa hai que tela bastante higienizada, logo limpia, porque ti pasas pois unha colmena que ten ao mellor algún problema, se andas co mesmo cepillo dunha a outra, pois sempre podes contaminar, o sea, contagiar un pouco, pasar ese contagio dunha colmea a outra. Entonces, en caso de usalo, pois eu usaría, pero pois con esa precaución. Oye, se teño dudas de que unha colmena pode ter algún problema, pois colla cambio de cepillo ou limpio ese cepillo e volvo a usalo. Depois o alzacuadros, pois tamén hai distintos tipos. O que vemos aquí nesta imaxe, o típico este amarillo, que ten un pouco, pois eso, a palanca para separar os cuadros e para enganchalos. Isto é un pouco a gusto de cada un. Depois, hai quen non o usa, porque ao principio sí que costa un pouco acostumbrarse a eles, que se faz un pouco de callo, sabes? Se botas moito tempo usando, pois terminache lastimando a mellor nalgúna parte da mão, pero bueno, despois eu para min é moi práctico e moi cómodo. Hai xente pois, que simplemente usa a espátula esta que vemos aquí roja ou estilo desto e agarra os cuadros ca man, que é moi válido tamén, vamos, que cada un ten que buscar a forma máis cómoda de traballar un pouco as súas ferramentas ao gusto de cada un. Bueno, en principio, eso sería o equipamento máis básico. Vamos logo agora ca constitución e o ciclo anual, pois, da colonia. Bueno, pois como sabemos, hai unha colmea, pois
Os individuos que hai son estes tres que temos aquí na pantalla, e normalmente hai unha reina sola, en algunha época, bueno, pode haber máis de unha, dependendo en que estado estea a colmena, pero bueno, o normal é que haxa unha reina, pois miles de obreiras e tamén uns poucos zánganos. Eso sería son os tres individuos que suele haber logo compoñen a colmea. A reina, pois é a única femia fértil da colmena e o seu ciclo, bueno, de huevo a larva son 16 días, como vemos aquí neste recuadro, bota 3 de huevo, eso sería para todos igual, tanto para a reina como para as obreiras como para o zángano. Son 3 días de huevo, despois, bueno, estado larvario, pois eso, entre 8, 9, 10 días, e despois prepupa xa saldría. Bueno, viven entre 3 e 5 anos. Isto é bastante relativo. Eu creo que a vida dunha reina a partir dos 2 anos, xa en produción me refiero, eh, xa que poda durar 5 anos, posiblemente sí, pero bueno, que produzca, que manteña unha produción de huevos, o sea, de huevos, eses 5 anos, eu diría que non. Eu o que vexo na miña experiencia a partir do segundo ano eu renovo reinas e non lle espero ao terceiro posiblemente, se non se renovan elas antes xa. Entonces, eso, ter unha reina nova é moi importante á hora de ter unha produción para ter unha produción e unha sanidade dentro dunha colmena. A súa función, lógicamente, pois é eso, manter a colonia a base de, bueno, poñer ovos e manter un pouco que as feromonas, pois, eso, anulando que as obreiras non desarrollen o órgano, bueno, de reproducción, e eso, pero basicamente é eso, poñer ovos para manter a colmea, pois, forte e sana. Eh, Vamos a ver que máis podemos falar. Ten aguijón, non é como das abellas, que é un aguijón plano, que usa basicamente pois, para defenderse contra outras reinas, basicamente, sobre todo pois, cando unha colmea pois, inxamea ou tal, aí non sale unha reina sola, salen pois, bastantes. Entonces, pois, entre elas teñen como a súa pelea e usarán o aguijón para defenderse entre elas. Pero bueno, basicamente a súa función é poñer ovos e controlar, pois, a través das feromonas o funcionamento da colmea. As obreiras, bueno, pois as obreiras son un pouco David, si as me currantes permites, as David, currantes. Sí, dime, dime. David, si me permites, soy Demetrio, buenos días con Sí, todos buenos días. y voy a aprovechar estos espacios para hacerte una consulta de manera complementaria. Sí. Mira, sin duda, la invitación está abierta para todos para que puedan hacer sus intervenciones activando el micrófono o si lo prefieren escribiendo algunas anotaciones, algunas consultas por el chat y nosotros compartimos. En este momento quiero aprovechar, David, para hacerte una consulta en relación a la anterior lámina que presentaste. Está clarísimo que la reina es la única hembra fértil que produce obreras, que produce zánganos y produce también reinas, ¿no? Huevos para reinas. Entonces, mi pregunta era orientada específicamente hacia la producción de reinas. ¿Cada cuánto tiempo puede producir huevos para reinas? ¿Nosotros como productores apícolas tenemos que intervenir en el control o es un control natural de parte de ellas para eliminar a otras, para que quede una sola? ¿Cómo es el relevo? ¿Cómo hacemos la distribución o la separación de reinas para generar nuevas colonias? Bueno, a ver, esto después más adelante hablaría de eso también un poco, pero Ah, perfecto. eh, Si es que está eh, más adelante, no te preocupes. nada, a ver, la reina
los huevos, a ver, la única diferencia que hay de un huevo de una obrera al de una reina es la alimentación, básicamente. Cuando están así, pues bueno, de huevo tal. La reina básicamente pone en la postura para crear machos, por ejemplo, la celdilla es más grande y, bueno, en teoría, al entrar la reina, bueno, dependiendo del tamaño de la celda, oprime la espermoteca y lo fecunda o no. Eso es un poco la teoría. Las celdas para obreras son de tamaño más reducido, entonces ahí, pues, en teoría aprieta y lo fecunda. Entonces saldría pues un huevo fecundado. Para la cría de zánganos, no sé, el zángano es un ser haploide, entonces no es fecundado. Prácticamente son como clones. Y bien, la diferencia de un huevo de una obrera a una reina, no hay diferencia, son huevos fecundados los dos. Lo que pasa es que la alimentación ya es distinta. Para la cría de reinas sí que puede intervenir bueno, el apicultor. De hecho, cada vez intervenimos más. Para mí tampoco es una ventaja, porque cuanto más intervenimos, peor es, para mi punto de vista. Pero eh, para la colonia, cuando cría otras reinas, pues puede ser por varios motivos. La reina pues ya está pues como desgastada, la cría, bueno, pues va un poco más regular y ellas eso lo notan, a lo mejor también la feromona pues también ayuda un poco a que no hay tanta feromona ahí, esa reina no emite ya tanta feromona y ellas, las obreras lo notan y se preparan para criar más reinas. Entonces ellas hacen otro tipo de celdas más grandes para criar reinas. El huevo, yo creo que lo cogen, o sea, yo diría que lo cogen las obreras y lo ponen en esas celdas. No es la reina la que pone el huevo en las celdas reales, que le llamamos las celdas reales para las reinas. Eh, Normalmente, a ver, el instinto de una colonia es reproducirse. La manera que tiene de reproducirse es esa. A través de, pues, crían más reinas y de esa colonia, pues salen incluso dos o tres. La primera que sale es la reina que estaba eh, en esa colmena con un séquito de abejas y después nacen las reinas jóvenes y dependiendo cómo esté de fuerte la colmena, pues saldrá uno o dos o incluso tres, depende un poco, y Excelente. quedará otra en esa colonia. Es la manera que tienen ellas de expandirse, por decirlo así. No sé si quedó... si No, quedó- perfecto, David, está clarísimo. Gracias. Continúa, por favor. Vale, pues pasamos un poco a las obreras. El ciclo es un poco más largo que el de la reina. La reina, pues a los 16 días de huevo a que sale son 16. Aquí se va un poco a 21, se va a 21 días. Bien, pues son las currantes de la colonia, de la colmena. Hacen de todo, desde limpieza, cuidado de la cría, construcción, defensa, recolección. Esto va un poco en torno a la edad de las abejas. Eh, Después de nacer, pues se dedican a limpiar esas celdas un poco para que vuelva la reina a poner en las mismas celdas. Después se dedican a dar de comer a las larvas. Eso, bueno, los primeros días. Después alimentan a adultos también. Se dedican a trabajos bueno, pues recibir tanto el néctar como el polen que traen las que están precoreando. Y después ya, cuando ya van más avanzadas en la edad, pues
se dedican a recolectar. Es, por decirlo así, lo último que hacen es salir a recolectar. A ver, hay dos tipos de abeja, por decirlo de alguna manera, la de invierno y la de primavera. La de invierno, pues, dura, es más longeva, por decirlo así, no sufre tanto con el trabajo y entonces viven más. En primavera, bueno, aquí pone viven de 4 o 6 semanas. Es muy relativo, yo creo que depende un poco del desgaste que haya y eso. Nunca me puse a ver exactamente cuánto vive una, pero depende de eso. En primavera tiene mucho más desgaste, están mucho más activas y entonces pues la duración es mínima. En invierno, desde luego trabajan mucho menos fuera y entonces pues tienen otras funciones y duran más. Eh, y eso, pues son las currantes de la colonia, básicamente. Pasamos a los zánganos. Bueno, pues su función básicamente es fecundar a las reinas. También se puede achacar un poco a que, bueno, hay quien dice que ayudan también un poco a calentar el nido de cría y eso. No sé si tiene relevancia o no, pero bueno, su principal función es fecundar a las reinas. Y si lo consiguen, pues ya es un mérito. Después de la cópula, si consiguen fecundar una reina, pues se mueren, porque al fecundarlo se extrae el órgano masculino, por decirlo así, es arrastrado y terminan muriendo. No tienen aguijón y un poco eso. Básicamente eso, la función es de fecundar, son esenciales, pero su, bueno, no, su vida es más relajada, por decirlo de alguna manera, comparado con el de una obrera, vamos. Y no sé qué más. Como dije antes, eso son seres, bueno, haploides, no son fecundados, son como clones realmente. La reina, lo dije antes, o sea, no se fecunda con un único zángano, se fecunda con varios zánganos. De hecho, pues en la misma colmena eh, hay obreras de hermanas, o sea, por decirlo así, del mismo padre y misma madre, y hay hermanastras o sea, misma madre y distinto padre. La reina, bueno, donde almacena el semen de los zánganos, la espermateca, pues a lo mejor tiene que fecundarse con tres o cuatro o incluso más para llenar esa espermateca y cuanto más, o sea, más llena está, más vida va a tener esa colonia, porque la reina dura bueno, pues el tiempo que tiene o sea, la capacidad que tiene para poner huevos. Si no pone huevos, pues las obreras intentan renovarla, ven que algo no va bien ahí, que no hay una continuidad y entonces es cuanto más espermoteca, o sea, cuanto más llena tenga, pues más va a durar su ciclo seguramente y su vida. ¿Qué más? Vamos entonces por el ciclo anual de la colonia. Bueno, pues el ciclo anual, eh, bueno, aquí lo dividí en estaciones, más o menos, porque alguna, bueno, se superpone o no. Eh, en la primavera, bueno, pues es cuando más actividad hay. Pues a partir de ahora, dependiendo un poco de la zona, pero aquí a partir de febrero se viene buena temperatura y se empiezan a activarse. Ya empieza a haber alguna flor, que, bueno, empieza a activarse un poco todo. Venimos del invierno y empieza a eclosionar todo un poco. Ellas inician un poco ahí, o sea, ya empiezan con la actividad. La reina empieza a poner ya más huevos. eh,
es una época que según va avanzando, según hay campo, o sea, según hay comida y tal, pues ellas van aumentando para intentar reproducirse y recolectar alimento para pasar después el invierno. Entonces, eso, empiezan ahí a activarse y a lo largo que va pasando bueno, la primavera de cara ya al verano, que son las épocas de recolección y floración aquí, entonces, pues es la época más activa de la colmena. En verano, bueno, pues ya empieza a reducirse porque empieza a secar todo un poco. Pueden aún recolectar, pues por ejemplo, el mielato de roble, sí que suele, o sea, es más en verano y siguen trabajando y eso, pero eh, no sé qué pone aquí. Eso, en verano, pues ya como la floración, pues ya va escaseando, ya ellas se preparan, pues van tapando la miel que recolectaron y eso, prepararse un poco ya de cara al otoño. En otoño la actividad pues ya desciende bastante, hasta el verano. En el otoño desciende bastante la floración. Hay ahí como un repunte de floración, que le llamamos el veranillo de San Miguel, o pues que después del verano esas primeras lluvias ayudan un poco a florecer algún, bueno, por ejemplo la hedra y alguna flora más, que eso ayuda sobre todo después del verano de cosechar la miel y eso, pues ayuda a que la reina haga una postura ahí. Lo ideal sería que esa postura la hiciera ya con el tratamiento de la varroa hecho para que esas abejas salgan fuertes y ayuden ya para esa cría que hace es la que va a aguantar la colmena todo el invierno, básicamente. Bueno, pues eso, la reina disminuye la postura, salvo en esa que hace ese pequeño repunte y bueno, la miel, como dije antes, pues eso ahora lo hacen más casi en verano, en otoño, que solemos recolectar, yo creo que se adelantan cada vez más las recolecciones y se preparan para el invierno. En el invierno, pues básicamente están inactivas. Sí que salen a hacer vuelos de limpieza regularmente, si hace bueno. Si hay una temperatura, bueno, pues un poco ah, ah, amable, por decirlo de alguna manera, y ellas salen a hacer vuelos de limpieza y incluso a veces recolectan algo, no sé de dónde lo sacan, pero a veces se ven entrar con algo de polen, incluso en el invierno. La reina pues reduce la postura prácticamente a cero o a cero, dependiendo un poco del clima. Ahora, como el clima es un poco más templado normalmente, a lo mejor no para de poner en su totalidad, pero bueno, por norma general sí que deja de poner y entonces está eso. Lo que se dedican básicamente es a hacer vuelos de limpieza y mantener pues la temperatura del nido y eso para pasar el invierno y pues ya vuelve otra vez el ciclo de la primavera, empiezan a despertar y a activarse un poco. Sería un poco así el ciclo de la colonia. Bien, no sé si tenéis alguna duda respecto a esto o algo que añadir. Si no, pasamos. David, sí que hay preguntas, pero en todo caso las hacemos al final, ¿te parece? Vale, vale, sí, sin problema. Bien, ¿por qué no me deja aquí? No te deja pasar. No, no sé por qué. ¿Ya terminaste con esta primera ponencia? ¿Quieres cambiar? Tienes que No, no, dejar de ahora, compartir. ahora, Ah, ahora me dejó, sí. bien, bien, bien. Nada, vamos a hablar un poco de la instalación de un apiario, de un colmenar y, y un poco la normativa, que creo que, bueno, pues será lo que más dudas pueda tener. La instalación de un colmenar, bueno, lo principal es eso, elegir una zona lo menos industrializada posible y, bueno,
industrializada o zonas, pues como hablaba antes Jesús, donde haya monocultivos de, pues de maíz o lo que sea, pues yo intentaría buscar pues una zona que tenga, claro, un valor floral, que es lo que intentamos, pues eso, si queremos miel de castaño o monofloral, tendremos que buscar una zona adecuada para la producción de de esas mieles. Entonces lo principal es eso. Eh, Aquí pongo, bueno, unas recomendaciones: evitar zonas inundables, evitar zonas de agricultura intensiva, mantener distancia con otros apiarios, asegurar los recursos florales y elegir un espacio accesible y cómodo. Vale, lo ideal es eso, buscar primero una zona que tenga los recursos florales que intentamos conseguir cosechar. Si no hay flores, no vamos a- no tendría sentido colocar un colmenar donde no hay floración, salvo que sea pues para los que se dedican a polinización y eso. Aquí creo que no hay mucho de eso, puede haber en alguna zona, no lo sé, pero salvo que sea para eso, para polinizar cultivos de estos pues de agricultura intensiva o tal, pues yo lo más normal sería buscar una zona donde haya diversidad de floración y, y eso. Y después, claro, si queremos pues, buscar una miel de castaño, pues tendremos que buscar una zona en la que haya, pues eso, castaños. Que queremos más tirar al brezo, pues tendremos que buscar una zona en la que haya ese tipo de floración. Después la ubicación, pues eso, no las vamos a poner al lado de un río, por ejemplo, hay una crecida y en invierno no las lleva, ¿sabes? Eso es un poco buscar la lógica, pues eh, como en cualquier otra cosa, vamos. Vamos a ver. Lo que tendría que tener es, ellas, agua, pues es una cosa muy importante. Tener agua cuanto más cerca mejor para que no se tengan que desplazar tanto y un lugar soleado y abrigado del aire. Pues sí, las abejas prefieren el sol y no los sitios sombreados y húmedos. El aire tampoco es, donde hay estos aires dominantes, pues tampoco sería aconsejable poner un colmenar. Y si se pone, pues tendría que hacerle algún tipo de barrera para que, bueno, evitar en la medida posible, pues que les afecte ese aire, donde haya floración abundante y un lugar accesible. A ver, el lugar accesible hoy es fundamental porque hay que, para montar un colmenar, si tenemos que trabajar un colmenar de 50 colmenas, por ejemplo, y solo entramos con una carretilla de estas manuales, pues la cosa se complica. Si es a modo así, eh, bueno, pues más particular, que tienes 10 o 15 colmenas, casi es un poco indiferente porque son pocas y se trabajan casi, pues, pero bueno, tener un lugar accesible y para trabajar cómodo y llegar con un coche o con un tractor o lo que sea, tener espacio suficiente para manejarse y que entres cómodo, porque cada vez hay que hacer más visitas. Entonces, es básico tener un lugar accesible a un coche o no sé. A la hora de orientar las colmenas, bueno, pues aquí orientación sureste sería la más apropiada. A ver, aquí en la orientación tratamos de que le dé el sol, que tenga las horas de luz, cuantas más horas de luz haya a lo largo del día, mejor. Para que, a ver, si le da al principio, según al naciente del sol, pues ellas ya empiezan a ver luz, a despertar, se ponen a trabajar antes. Si las orientamos y le da, bueno, cuanto más tarde le dé el sol, pues más tardan en empezar el movimiento y el funcionamiento de la colmena, entonces
La orientación perfecta yo creo que sería eso, sur-sureste. Eh, Elevación y separación de colmenas. Bueno, pues aquí es un poco eso. El soporte de las colmenas, deberíamos ponerles un soporte para aislarlas del suelo. Eso ya lo hablamos algo antes bueno, en las partes de la colmena, para que no estén en contacto con el suelo y estén, bueno, pues un poco ventiladas y así también evitamos la entrada de otros insectos, roedores y ese tipo de, bueno, de amenazas que pueda tener una colmena. Número de colmenas por apiario. Bueno, pues ahí deberíamos ver un poco, pues un poco la flora que tenemos alrededor del apiario y ver cuántas colmenas nos puede mantener. De nada nos sirve meter en un apiario 200 colmenas, por decir así un número bruto, si no hay flora para mantener a esas abejas. ¿Sabes? Tendríamos que mirar un poco lo que hay a nuestro alrededor para decir, bueno, pues yo creo que o ir probando, pues se empieza con 20 colmenas y van bien, le aumentas 25 30 50 eso hay que irlo viendo un poco, pues lo que la zona es capaz de soportar. Si hay demasiadas colmenas para una zona, pues está claro que van a recolectar menos, hay más competencia del alimento y entonces pues eh, no nos beneficia eso para nada. La protección, bueno, pues ahora no hay, bueno, como las albarizas esas antiguas, pero bueno, sí que puede haber, a veces ponemos los colmenares en sitios que aún hay ganadería extensiva y tal, pues hay que protegerlo, pues poner un cierre de alambrado o incluso natural para que pues no venga pues por un animal, una vaca o lo que sea y nos tire las colmenas. Un tipo de... No siempre hace falta, pero bueno, sí que hay colmenares instalados en praderas pues sí que hay que protegerlas un poco en ese sentido. Bien, y vamos con a ver, las distancias. No sé qué pone aquí en el chat. A ver. Aquí siempre tengo duda en cuanto a la espalda, al norte, la orientación. A ver, la orientación, eh, como os dije, la orientación sería, la perfecta sería hacia el sur, sureste. Eh, yo tengo colmenares que no están bueno, por las características del terreno y de eso no están perfectamente orientados y alguno funciona tan bien, ¿sabes? Hay veces que hay que probar también a ver cómo funciona. Pero normalmente las que están en un mismo colmenar y están peor orientadas o no orientadas tanto al sur, eso, suelen funcionar un pelín peor. Pero bueno, no, ya te digo, tengo colmenares que no están perfectamente orientados y funcionan bien también. Yo creo que el viento sí que es un factor que influye más incluso que la orientación, porque si es una zona que encañona ahí el viento y vamos, si ponemos el colmenar ahí, sobre todo para invernar, salimos de ese colmenar con mar baja seguramente, menos reservas y tanto de las colmenas suelen estar más debilitadas en número de individuos también, pasan el invierno pues más duramente. Después que en primavera y tal, en la época de floración, si llegamos a esa época con las colmenas en condiciones óptimas, van a recolectar, seguramente sí, pero vamos a tener bastantes más bajas de cara al invierno. Eh, para darle abrigo aquí, me dices, a ver, es que no tengo. La época ideal para colocar los colmenares.
Pues la época ideal, eh, para mi punto de ver, yo empiezo a preparar los colmenares ahora en esta época, en invierno. Es cuando más tiempo tenemos así para estas cosas. La mayor parte de colmenares, por lo menos en mi zona, son eh, terrenos que están de maleza hasta arriba y entonces pues hay que hacer desbroce, incluso ya no del propio sitio donde vamos a poner las colmenas, tenemos que hacer desbroce hasta de los caminos porque los pueblos están quedando deshabitados prácticamente y no hay quien limpie un camino. Entonces nosotros aprovechamos el invierno para hacer esa limpieza y preparar el colmenar para después, ahora en época de primavera, de hacer las divisiones y eso, ya llenarlo con cajas. Eh, ¿En qué nos fijamos? Pues no nos fijamos ahora en invierno. Realmente las nuevas ubicaciones de los colmenares sí que las hacemos en primavera, en época de floración. Vemos, ostras, pues en esta zona parece una zona que tiene una buena floración y entonces apuntamos esas zonas un poco, buscamos quién nos puede dejar un trozo por allí y de cara al invierno, pues iniciar, si conseguimos una zona que nos dejen una zona por allí, de cara al invierno, pues ya nos ponemos a limpiarlo y a prepararlo para primavera llegar y poner las cajas nuevas. Sería ese un poco el proceso. Nosotros hacemos así. Eh, Supongo que habrá otros. Ujú. En David también preguntan eh, qué trampas para la velutina evitan capturar insectos útiles y qué caldo utilizáis como atrayente de la velutina. Preguntan también Dulce Bien. Sisto sobre ese Sí, es tema. que tengo aquí el chat medio apartado que no. Eh, a ver, nosotros básicamente para la velutina sí que trampeamos ahora a partir de mediados finales de febrero, empezamos a trampear bueno, para atrapar las reinas, básicamente, y para ver un poco cuándo es la época que más auge va a tener la velutina en nuestros colmenares. Entonces lo que hacemos es poner trampas, no ponemos muchas trampas por colmenar, yo un colmenar de 50, 60, 70 colmenas, no tengo más, por más de 70 no hay por colmenar. Lo que hacemos es poner dos trampas, dos, tres trampas y vamos renovando ese líquido. Nosotros usamos el de levadura, es agua, levadura y azúcar. Los hay comerciales y funcionan bien también, pero nosotros usamos ese, es un atrayente económico y les gusta bastante. Ahora bueno, de cara a primavera, ahora pues empiezan a caer. Si mejora, o sea, con la mejoría de tiempo. Ponemos eso, ponemos esas dos, tres trampas por colmenar y vamos cada 15 días o así, pues renovamos ese líquido y vamos viendo cómo está la cosa. Cuando llega una época que caen muchas velutinas ahí, pues en esos 15 días se llenan las trampas de reinas, prácticamente. Antes no, pero ahora cada vez, este año por ejemplo, se sacaban. eh, Mucha regla. Al principio había, pues imagínate, 100 moscas, una velutina y tres mariposas. Este año, por ejemplo, había 20 velutinas, 30 moscas y alguna mariposa, alguna polilla y tal. Vale. Nosotros usamos las trampas comerciales. Lo que más usamos es la típica esta que es verde con una tapa transparente por arriba. Esas atrapan bastante bien la velutina. Sí que pilla algún otro polinizador, pues inevitablemente sí que cae alguno. Entonces, pero bueno, yo creo que si un nido de velutinas no solo come abejas, come otro tipo de polinizadores. Entonces, yo creo que si eliminamos un nido de velutinas, hacemos más beneficio que, que en este caso, bueno, pues
sí que es una pena que caiga algún polinizador, pero yo creo que es más, o sea, no sé cómo explicarlo, es peor o sea, no poner trampas y que no caiga polinizador ni velutina que dejar las velutinas así a campar a sus anchas. Ujú. Entonces, eso. Nosotros lo que hacemos es eso. Y nos fijamos eso, sobre todo en la época de que más velotinas caen a lo largo de la primavera, pues hay una semana que caen, pero bastantes, o sea, mucha velotina. Y a partir de ahí contamos más o menos 3 meses. Y en esos 3 meses es cuando vamos a tener más asedio en los colmenares. Pues ahí tenemos que llegar y hay bastante, bueno, hay diversos métodos, pues si encontramos los nidos, intentamos avisar y para que no los neutralicen. Cerramos piqueras. Na- Nosotros lo que tratamos, usamos los fondos de plástico, estos creo que son de Nicot, con la piquera antivelotina. Hay alguna velotina que es pequeñita y termina, bueno, consigue entrar, pero bueno, se defiende. Si la colmena está fuerte, se defiende. Pero ponemos esa piquera para ayudar a la defensa de la colmena. Una vez que, si no tiene piquera y entran, la fulminan rápidamente. Entonces, eso. Y después, pues bueno, hay quien usa arpas y bueno, es complicado luchar con esa plaga. Pero bueno, se va consiguiendo. También hay quien usa el control este a base de, bueno, control, ¿cómo le llaman? Bueno, pues que no localizas los nidos y, bueno, tratas de coger la avispa y, bueno, mandarla al nido con una pequeña cantidad de veneno y tal. A ver, en nuestra zona no es como en otras zonas de la costa que tienen un asedio y ahí pues posiblemente sin arpas no den conseguido que las colmenas sobrevivan o ya no digo trabajar, pero bueno. En mi zona llega un punto que cuando nos ataca la velutina nosotros ya cosechamos la miel, ya podemos cerrar la caja un poco, o sea, cerrar las piqueras, protegerlas de otra manera. Sí que tenemos ahí un mes y pico de asedio bastante fuerte, pero bueno, si la colmena está fuerte, sobrevive. Si no, pues alguna baja sí que hay, pero bueno, Ujú. intentamos luchar así un poco. Gracias, David. Mira, una cuestión, es que estamos, bueno, creo que vamos con un poquito de retraso. Estás en los fundamentos técnicos Ostras, y fíjate, ya son las 11:30 y tenemos esperando ahí a José Carlos. Entonces, yo no eh, sé si te parece, David, si descansas un poco y damos ya paso a José bueno, único Carlos. si Sí. alguien tiene dudas sobre el tema de la normativa, es que, no sé, es la primera vez que doy un curso y se me fue el tiempo volando, vamos. No. Si queréis repasar algo la normativa, tengo aquí un cuadro, no sé si me deja. Sí, claro. Hola, Perfecto. buenos días a todos. Por supuesto, David, puedes Nada, mira. continuar y sin ningún problema. Es mejor que continúes un poco más Nada, si y- eso, la normativa y dejamos, bueno, el tema del manejo para otra ocasión, si queréis, o si tenéis alguna otra duda. Mira, si queréis repasar la normativa, simplemente, a ver, aquí en el artículo 8 del Real Decreto 209 del 2002, son las distancias mínimas que hay por ley. De aquí nada, pues bueno, si le hacéis una foto a esto ya lo veis perfectamente. Aquí la pendiente es de 2 metros o mayor y con cerca se refiere pues si hay una cerca, tanto puede ser natural como puede ser una malla de 2 metros que se ponga o lo que sea, se reducen bastante las distancias. Y bueno, no sé si tenéis alguna duda respecto a esto, os la aclaro y si no, pues ya pasa José Perfecto, Carlos. David. Yo creo que si tú nos das permiso, le distribuimos a los asistentes
el página esta, bueno, tu presentación, Sí, si, sin problema. sin problema, vale, pues con lo cual pues ya tenéis ahí los datos estos sin. Entonces, damos ya palabra a José Carlos, ¿cómo Sí, hacemos? sí. Sí, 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 David, sí. David, antes que te vayas, por favor, aquí tengo una curiosidad. Un distanciamiento, antes lo mencionaste, pero pensé que se iba a clarificar con esta normativa. La distancia de un apiario a otro apiario, no sé si no encuentro No, aquí, no sé es que si... no, que yo sepa, en Galicia no hay una distancia legal. Quiero decir, yo tengo un apiario pues en una zona y puedes venir tú o cualquiera y poner también un colmenar allí al lado del mío. No Ah, hay, perfecto. la normativa no contempla eso. Contempla unas distancias, por ejemplo, pues si eres receptor de una ayuda, pues como de la PAC, que sí que para percibir ayudas tienes que tenerlas a un kilómetro de distancia de un colmenar propio, de colmenares propios, tenías que tener una distancia mínima en línea recta de un kilómetro. Pero respecto a otros apicultores, no hay una distancia, sí que hay un código ético, yo no voy a meterme en una zona donde otro apicultor tiene un colmenar, ¿sabes? No, Ya, no iría. Una Sí, cosa es que yo viva allí y tenga pues unas colmenas para autoconsumo y vale, pues no habría problema, pero donde un apicultor tiene allí un colmenar, pues oye, si me gusta aquella zona, intentaría buscar pues a 2, 3 kilómetros de distancia y poner las mías. Es un código ético. Que se cumpla o no es otra cosa. A efectos legales, podría ponerlas perfectamente al lado del otro apicultor. No se debe hacer, está yo no lo claro. haría, pero me gustaría hacer una pequeña puntualización, a ver si David me lo puede confirmar. Creo que efectivamente, como estás diciendo, David, no hay una distancia legal entre colmenares siempre que sean estantes, pero sí que la hay si, entre un colmenar estante y un trashumante. Para un sí. trashumante estaría limitado a 2 kilómetros. ¿Es así o no estoy en lo cierto, David? Sí, a ver, aquí, a ver, en Galicia creo que apicultores profesionales, creo que trashumantes, no sé si hay uno o dos, o hasta hace poco era así, entonces no tenemos problemas. Sí que hay, en alguna zona sí que hubo problemas de, de fuera de Galicia, trashumantes de fuera de Galicia que vienen y te ponen las colmenas y tal. Eh, yo no vi nada en la normativa de esas distancias. No sé si hubo alguna modificación o no. De todas maneras, aunque la haya, esos transhumantes vienen, aprovechan la floración y se van rápidamente. Cuando tú das actuado ya, ellos ya recogen y se van. Prácticamente la floración ya a lo mejor terminó y tal. Habría que anticiparse un poco, pero no sé si hay una distancia. Si esa distancia de 2 kilómetros, yo legalmente no, o sea, no vi esa distancia, Está vamos. claro, David. Gracias. Muchas gracias, David. Pues que quedemos pendientes con tu siguiente presentación. Vamos muy, creo que un poco tal, o si no, para otro curso. O sea que sin problema. Muchas gracias, David. Nada. José Carlos, también dedícame, bienvenido y tienes la palabra. Cuando Pues quieras, pues eso, creo que además has tenido algún incidente con el tiempo, con el sí, clima. sí. Está muy bien el clima pues, para estar en casa y estar viendo la presentación, pero creo que tenías problemas en alguna zona, ¿no? Pues efectivamente, tuve aquí un problema con el suministro eléctrico desde las 11 horas del día de ayer, pues se fue la luz por las inclemencias meteorológicas y bueno, pues hoy por la mañana nos levantamos y por suerte el equipo informático estaba a tope de batería, pero el móvil en los mínimos, lo he puesto en el coche.
a cargar, pero enseguida cuando hiciste la presentación, Higinio, vi que la batería no me iba a aguantar y el ver a Susa Soreia ahí contigo, pues me iluminó la mente y dije, ostras, igual me puedo acercar a Ourense y hacerlo desde allí. Entonces, pues agradeceros que me habéis Ah, brindado la oportunidad de estar en vuestra sede. bienvenido y tiene la palabra. Bueno, Cuando... pues vamos a tratar de hablar ahora sobre esta ponencia que trata de procesamento e seguridade alimentaria. Vamos a ponerlo en presentación. Bien, son Vemos 4 puntos. perfectamente, vemos Vale, de perfectamente. acuerdo. Son 4 puntos os que vamos a tratar aquí: requerementos e parámetros do produto, tipos de mel e a súa clasificación, fases do proceso tal como facemos nós en Ericamel Sociedade Cooperativa Galega, e finalmente trazabilidade e autocontrol, un pouco pois sentar as bases e un pouco pois tratar de ter os conceptos e sentar as bases. A introdución a esta ponencia ten un punto de partida no Regulamento da Indicación Xeográfica Protexida Mel de Galicia, donde veñen establecidos estes parámetros e requerimentos do mel que nos producimos e comercializamos, pois tal como dixen, na cooperativa Ericamel. Bueno, isto inmediatamente abre un eterno debate de por que estar amparados nunha norma de calidade como é esta de Mel de Galicia, xa que, claro, non é obligatorio polo tanto, pois é de libre elección tanto para produtores como para comerciantes como para consumidores. Así que, bueno, pola nosa parte, pois consideramos que o resguardo e a protección das normas de calidade ofrecen, por unha parte, unha maior garantía ao consumidor, o que salvaguarda o mercado mediante o establecemento destes parámetros de control de calidade, e por outra parte darlle un valor engadido que nos dá esa orixe e esa autenticidade propia que ten o noso mel. Bueno, tamén decir que como recompensa deste custo económico que tes que abordar formando parte desta indicación xeográfica protexida, obtemos un retorno de inversión. Así, no noso caso de unha cooperativa, parte das ventas, pois volven hacia quen fixo o desembolso inicial, que no noso caso pois é o socio e produtor. Isto non vai ocurrir con outros meles foráneos. Bueno, entramos propiamente en materia e bueno, aquí en requisitos ou requerimentos, todos estes que vou a tratar de decir son de obrigado cumprimento, e entre eles, pois bueno, case non cabe decir que tanto a zona de produción como a de proceso e envasado debe ser a Comunidade Autónoma Galega. É dicir tamén que todo o mel que entre na planta de envasado debe proceder de explotacións ou de instalacións inscritas no Consello Regulador Mel de Galicia, é dicir, podes coller mel que veña directamente do produtor ou tamén mel que veña de outra instalación, pero que esa instalación ten que estar inscrita tamén no Consello Regulador. As instalacións deben contar con un rexistro sanitario de empresas alimentarias e alimentos ou co rexistro SEDEVI do réxime de venta directa. Isto foi unha novidade que, se non me equivoco, se introduciu no reglamento da IXP fai 2 anos, porque antes solamente para entrar na IXP tiñas que estar obligado en rexistro sanitario, e dende fai 2 anos, como ben dixen, se non me equivoco, agora podes estar en venta directa ou con réximen sanitario ou con rexistro sanitario. Tes que ter un volante de circulación, que é aquel documento que acompaña o transporte do produto dende o produtor hacia a envasadora e que é facilitado polo Consello Regulador Mel de Galicia. Previamente, o produtor fai un documento que é a declaración de produción e comercialización, e aí é onde dice número de colmenas, tantos kilos producidos e hacia onde distribuye esa produción. E posteriormente o Consello Regulador che envía esas etiquetas correspondientes aos envases da produción que ti has declarado e un volante de circulación que debe acompañar o transporte.
Temos que facer a extracción do mel por centrifugado ou decantado, nunca por prensado. Extracción en lugar pechado, limpo e habilitado, quedando prohibida a extracción ao aire libre. Desoperculado do mel de forma manual ou mecánica. Saber que despois da extracción do mel dos panais debemos realizar un proceso de filtrado e decantación antes do proceso de envasado. No caso de presentar cristalización, non se permitirá a aplicación de calor para licuar o mel superando os 40 grados centígrados. Entendido este proceso de cristalización como algo natural de solidificación dos azúcares presentes no mel e se solidifica por diferentes causas, entre elas, pois, a máis común é a baixa temperatura, pero pode ser tamén composición ou humidade. Como composición, pois, bueno, os meles sabemos que son monosacáridos ou azúcares simples, basicamente interveñen dos monosacáridos, sacarosa e glucosa. Aqueles meles que son máis, que teñen maior composición en glucosa, cristalizan antes. O mel cristalizado, pois, é aquel que, bueno, volvese opaco, e moi toldado, incluso casi sólido. Este parámetro da cristalización con esa temperatura de 40 grados centígrados que non se pode superar para licuar o mel é importantísimo. E por que é importantísimo? Pois que, bueno, é un requisito para diferenciarse da industria alimentaria, porque así non se permite a pasteurización no mel. Vamos a ver, pasteurización é aquel proceso, digamos, de sobrequecemento. Por que sobrequecemento? Porque estás en torno a 70 ou 80 grados e consigues con isto licuar o mel e facelo máis manexable na industria para poder así mezclaro con outros alimentos. Pero con esas temperaturas de pasteurización perde propiedades. E así diferenciamos, así nós podemos diferenciar un mel crudo de un mel industrial. Bueno, estamos aquí en parámetros do produto e hai 3 bloques. Algúns dos parámetros incluso poden ser diferenciados polo propio apicultor. Bueno, pois olor, sabor e cor, evidentemente, poderían ser inicialmente diferenciados por o propio apicultor, pero todos estes precisan de análise en laboratorio. Temos 3 bloques: características físico-químicas, características melisopalinolóxicas, que, bueno, o término é un pouco complexo, pero basicamente un análisis polínico, e o outro bloque son as características organolépticas. Temos aí, por exemplo, na parte superior da imaxe, pois, unhas fotografías de unhos granos de polen presentes no mel a microscopio. É moi típico que son así como 3 células que é o grano do brezo. E na parte do fondo dereita da imaxe, pois hai unha pequena imaxe que nos mostra, pois, bueno, hai unha escala que se chama PFAUN, donde catalogas o color do mel. E, bueno, nas características melisopalinolóxicas, decir que é coñecido como análise polínico ou a medición de contido de pole de determinadas plantas presentes no mel, e que, lóxicamente, debe corresponder á floración autóctona de Galicia, establecendo un mínimo dun 80% desta presencia de pole. Seguimos. En características físico-químicas é un pouco máis complexo o tema, por decirlo de alguma maneira. Temos parámetro de humidade que non pode superar o 18,5%. Isto inicialmente sí que podemos facer nós os apicultores con un refractómetro, que é este aparatiño que hai na parte inferior dereita. Botas aí unha gota de mel, aí trae como unha paleta, botas aí unha gota de mel e acercas o aparato a visión, os ollos, e ves esa escala, e aí sabes o grado de humidade que vai ter o mel.
Isto é moi importante porque se tú presentas un mel que teña un alto grado de humedade, pode en algún momento pois, tender a fermentación. Actividade diastásica. Bueno, como mínimo se establece un mínimo de un 9 na escala de Shade. A actividade diastásica mide o contido de diastasa. A diastasa é unha enzima que a abella aporta ao mel no momento de que regurgita o néctar recollido das flores e o deposita nas celdillas. Entonces, aí aporta esas enzimas do seu aparato digestivo. E esta diastasa é moi sensible ao calor, polo tanto, a medición de cantidade de diastasa garantiza un mel fresco e non procesado térmicamente, porque é moi sensible ao calor a diastasa. HMF, hidroximetilfulfural, establecendo un máximo de 28 mg por kilo. O HMF é un composto químico que aparece cando se quenta o mel e que, igualmente, como veíamos na actividade diastásica, sirve como medidor da frescura e da calidade do mel. Bueno, pasamos ao seguinte punto, igual vamos moi rápido, aquí non me aparece ahora, pero bueno, vamos alá. Estamos en clasificación do mel e, bueno, según a análise facilitada por os parámetros do análise polínico e as organolépticas, temos a clasificación en 3 tipos: mel multifloral, mel de mielada e mel monofloral. Teño subrayado aquí en roxo mel monofloral porque para nós, para Erika Mel, é de vital importancia os monoflorales, porque iso é o que nos distingue no mercado. Si tú tes un monofloral de castaño, pois tes que ir a unha zona onde haya castaño, non en toda a Península Ibérica hai castaño en potencia para facer ou para producir un mel de monofloral de castaño. Entón, pois eso sí que nos dá unha ventaxa competitiva. Dentro dos monoflorais temos monofloral de eucalipto, con un establecemento dun mínimo dun 70% de polen de eucalipto no análisis polínico, e un dos nosos meles claros, aínda que en algúns casos pode chegar a un ámbar oscuro, dependendo de, pues, bueno, en que momento da floración se recolla ou se vai mezclado con outros tipos de pólenes. É propio das zonas costeiras e, bueno, por desgracia está en decadencia productiva, pois, por o cambio climático e pola introducción de variedades de eucalipto pouco nectaríferas. Tiñamos o eucalipto globulus, que é aquele eucalipto máis grande, de maior diámetro, que sí que produce moito néctar, pero agora, por rentabilidade forestal, porque en moito menos tempo produce madeira, estáse plantando a variedade nitens, e esa variedade é menos nectarífera. O cambio climático tamén afecta moito nas producións de eucalipto, porque estes anos de atrás florecía moi cedo, entón, pois, as abellas todavía non están cunha población moi a full, por decirlo de alguna maneira, para poder aproveitar esa floración, e as horas de luz tamén son moi cortas, e a temperatura, pois, non é ideal tampouco. E, bueno, este ano, pois, especialmente tamén o inverno ven así crudo, parece un inverno como os de antes. Entonces, é un mel que nos últimos anos as producións están un pouco en decadencia. Monofloral de castaño, tamén con un mínimo igualmente dun 70% de pole, vai de un color ámbar oscuro a moi oscuro. Este, pola contra, é un mel de bran, por eso resulta moi fiable na produción, xa que nese momento cando se dá
a floración de castaño, pois xa os grandes frentes meteorolóxicos xa pasaron. Pero tamén é unha flor que é moi delicada, é unha flor moi delicada, a candeado castiñeiro non aguanta a auga 2 ou 3 días que lle chova e ponse marrón, póchase. Esa flor do castaño é moi delicada e é moi corta no tempo. Unha floración de castaño depende das zonas, se é valle a montaña podes estar en 20 días ou un mes, depende da altitude donde teñas o castaño. Podes xogar aí un pouco, pero bueno, é corta, é unha floración curta. Monofloral de zarza, establece a IXP-MEL de Galicia un mínimo de un 45% de pole presente no mel, ademais dun olor floral propio dos anteriores, este mel presenta un olor afrutado. Bueno, pois a zarza está presente en todo o territorio galega, tanto costa como interior, e normalmente tamén é un mel de color claro, como o de eucalipto, aínda que pode chegar ao escuro. Por qué? Porque se solapan as floracións da zarza ca do castaño. Entonces, esa entrada do castaño vaiche contaminar o color da zarza. Mel monofloral de brezo, pois se establece un mínimo de un 30%, algunhas persoas como brezo non o coñecen como tal e por eso aquí entre paréntesis puxen queiroga, queiruga, uz, hai un montón de nomenclaturas. Este pode ser un mel de primavera ou de final de verán. De xeito, o brezo está todo o ano, pero ten maior forza no principio da primavera, quizás os meses de marzo-abril, pode empezar ca Erica australis, que está de porte alto en marzo, depois pode vir a Erica australis, despois ven bueno, se me foi agora, me vendrá. No verán podemos ter a cinerea, é unha flor tamén moi sensible aos cambios de meteoroloxía, non soporta o calor. O flor do brezo, enseguida que lle dá o sol, se lle dá con moita temperatura, queima enseguida. O brezo é propio de zonas montañosas, está presente tamén en zonas de altitude próximas á costa. E é un mel moi intenso e persistente no paladar. Decir que, bueno, é o noso mel menos doce. Na miña casa, polo menos, é o mel que máis nos gusta, porque estás afeito a todo tipo de mel e o mel xa é doce de por sí, e, bueno, o que máis nos gusta é o de brezo, porque é o menos dulce, o que, bueno, pois, máis éxito ten, vamos, na nosa casa. Non sendo monofloral, resulta igualmente relevante o mel de mielada, caracterizado por presentar mielatos procedentes do castaño ou do carballo. Isto de mielatos, hai que facer aquí un apéndice. Bueno, os mielatos son estas exudacións de savia, como vedes aí nesa imaxe superior dereita, que esa é unha bellota do carballo que aí no mes de agosto e setembro bota ese líquido. E se pode ver aquí inicialmente como transparente, pero que oxida enseguida e se volve negro, moi negro, por eso o mel de mielada é de color moi negro. E suele vir o mielato en agosto, setembro. Sí que se ten que dar unhas especiales circunstancias de humidade e temperatura, moito calor e moita humidade. Por iso é moi caprichoso, un mel moi caprichoso e moi de zonas moi determinadas. Decía que os mielatos son coñecidos como a exudación da savia destes árboles, fundamentalmente no noso territorio castaño e carballo, aínda que en algúns sitios, por exemplo, en Valdeorras ou quizás hacia Ríos, a Gudiña, Viana, poden ter tamén algo de
de encina, pero bueno, fundamentalmente carballo. E a presencia destes mielatos dá un color oscuro, incluso negro azabache. Un sabor moi doce e acaramelado, suave, é un mel que entra moi ben. Os mielatos aportan gran cantidade de minerais. É un mel propio de zonas de interior, especialmente na zona oriental, o oriente ourensán e o sur de Lugo, onde se dan esas especiais condicións de moita humidade e calor, zonas de montaña onde refresca moito xa ao mellor no mes de agosto e setembro, e tamén nos cañóns do Miño e do Sil, con esa humedade das noites e ese calor tan abafante en agosto. É un mel, perdón, é un mel de cristalización lenta. É un mel de cristalización lenta, eu creo que é por quizás que leva menos cantidade de partículas de polen no mel, ao ser derivado de mielatos, que son exudacións de sabias, por eso, ao non levar tanto pole, quizás o mellor dame a sensación, non a sei, quizás o mellor outra persona ten outro aporte distinto. Para poder ser certificado e poder envasalo como mel de mielada, debemos realizar un análisis de conductividade. Antes falábamos dos análisis polímicos, aquí tamén ten que dar fundamentalmente castaño, zarza, silva e ricas, pero a maiores tens que ter un análisis de conductividade e tenche que dar máis de 0,8 microsiemens por centímetro. En cuanto a fases do procesamento do mel, pois, bueno, neste apartado vou describir de forma breve como facemos nós nas nosas instalacións de Ericamel, Sociedade Cooperativa Galega. Pois, bueno, na entrada principal é onde reside a recepción. Ali pois, se procede a descarga do produto, facendo a comprobación da etiqueta do Consello Regulador Mel de Galicia, que ten que haber colocado previamente o produtor nos envases, e xunto coa pesaxe se produce a apertura dos envases. E aí é onde tamén se recollen as mostras. Unha das mostras queda na sede da cooperativa, outra vai ao laboratorio e a outra se lle dá ao produtor para que, se hai un pequeno inconvinte, poda servir como contraanálise. E tamén se lle dá o albarán de pesaxe. No final de proceso de recepción se coloca unha etiqueta identificativa cos datos do socio. E aí pasamos a entrar ao primeiro almacén, que é o almacén de produto inicial, onde se depositan os bidóns e os cubos de granel que nós coñecemos como mel a granel, que é aquel pois, que procede directamente do produtor e socio e se ordena por tipo de mel. Entonces podemos ter filas de meles de castaño, filas de meles de eucalipto. E tamén dispoñemos de un almacén de produto final onde se atopa o produto envasado, etiquetado, embalado e paletizado según os pedidos do cliente. Antes titubeaba un pouco porque me estaba acordando que máis adiante no tema de trazabilidade vamos a analizar un pouco máis como ordenamos o almacén, non? Porque hai unha serie de filas, pasillos por tema de trazabilidade. Despois entre ambos almacéns, almacén de produto inicial ou almacén de produto final, o sea, os bidóns a granel e os envases ou tarros de vidrio, está o proceso de envasado, que se fai nunha sala intermedia e que consta dunha cuba de homoxenizado según o pedido do cliente, uns depósitos de decantación, un filtro, envasadora, tapadora e, finalmente, unha etiquetadora. O proceso de homoxenizado consta de, bueno, normalmente nós de un día para outro. Cargamos a cuba para de homoxenizado e o día seguinte é cando procedemos a pasalo aos depósitos de decantadores. E esa cuba de homoxenizado non pode superar os 40 grados centígrados.
Unha vez homoxeneizado na cuba, pasa aos depósitos submaduradores donde se realiza o decantado, que é aquel proceso de repouso para que as posibles impurezas que pode atraer o mel, como partículas de cera ou incluso as burbullas, se separen e ascendan á parte superior perdón, dos depósitos. Este proceso de decantado suele estirar entre 10 e 15 días, dependendo de como vayan os pedidos. Antes de pasar a envasadora, o mel pasa por unhos filtros donde se retiran esas impurezas das que falábamos antes. E decir que estes filtros teñen un máximo de 200 micras, non máis porque senón se eliminarían os restos de polen presentes no mel e iso sí que sería un grave problema. Se envasa según o tipo de mel en envases de kilo, medio kilo e cuarto kilo. A tapadora, evidentemente, coloca a tapa no envase adecuado e, pois, finalmente, a etiquetadora coloca tanto a etiqueta propia do cliente como pola parte de atrás a contraetiqueta que certifica a orixe e é xestionada por o Consello Regulador Mel de Galicia. A zona de recepción, aquí está mal, é a zona de expedición. Na diapositiva puxeno mal. A última fase é a de expedición. A zona de expedición é a zona onde se paletiza o produto final envasado pois según os pedidos do cliente. E finalmente, pois nada, sale pola porta de saída onde se realiza a carga no transporte que se encarga da distribución dese pedido. Pasamos á seguinte. Trata de trazabilidade e autocontrol. E, bueno, aquí pois, non vamos a entrar moito no tema porque isto, madre mía, nos tiraríamos un día falando desto. Entonces, pois, bueno, vou tratar un pouco de sentar un pouco as bases e saber de que estamos a falar. Temos que partir de definir isto de trazabilidade, que aparece pois no Reglamento da Unión Europea 178/2002, que a define como a posibilidade de atopar e seguir o rastro a través das etapas de produción, transformación e distribución. Seguir o rastro de un alimento, supoñendo isto unha importante e decisiva protección dos consumidores, é dicir, en todas as etapas, tanto produción como transformación como distribución, tes que poder garantizar seguir o rastro do produto. Este reglamento impón no seu artigo 18 a obrigatoriedade xenérica, isto é dicir, para todos os países da UE, impoñer a trazabilidade de alimentos en cada unha das etapas da cadea alimentaria, como decía. En Ericamel contamos co certificado de produto IFS Food que nos garantiza inocuidade e salubridade dos alimentos. Os controles que estamos sometidos por IFS Food, pois, bueno, se basan basicamente nunha auditoría externa. Auditoría externa que no noso caso nos fai o noso propio cliente cos seus editores e de forma anual. Unha descripción rápida sería pois que dende a recepción se identifica tanto produto como produtor mediante etiquetas tanto as propias como as obrigadas polo Consello Regulador Mel de Galicia. Dende o almacén de produto inicial se clasifican os bidóns do mel a granel, como decía anteriormente, se distribuyen por filas. Póense un bidón de dereita, outro de esquerda e a dúas alturas, iso é unha fila. E entre filas facemos un pasillo para que podas chegar a calquer punto da fila e identificar esa posible incidencia en calquer bidón ou envase. E eses pasillos deben ser do ancho da carretilla elevadora para poder retirar esas dúas alturas de bidóns. Tanto pasillos como filas han de estar delimitados. Na zona de envasado, a cargar a cuba según o pedido do cliente, se toma nota do bidón ou bidóns
que compoñen a cuba e os datos do socio ou socios produtores que conforman un lote. Se temos un pedido, pois digamos, de 1000 kilos de mel de castaño, pois igual temos que coller un bidón de castaño de tal socio e 2 bidóns de outro socio distinto. Eso ten que ser anotado na ficha onde está a cuba de homoxenizado. Na etiquetaxe figura, entre outros datos, o lote, de xeito que así pode ser identificado posteriormente na distribución e na comercialización. O sistema de autocontrol está basado no sistema preventivo de APPCC, análisis de perigos e puntos de control críticos, sendo exixido pola legislación de seguridade alimentaria da Unión Europea. O outro control que realizamos nos en Erica é un control interno mediante fichas. Pues, bueno, fichas de tipo entrada e saída de fluxo de mercaderías, de xeito que o produto nunca pode volver atrás, pero sí apartado. É dicir, en algún momento, se hai un inconveniente, ten que haber unha zona de apartar e poder saber se se solventa o problema ou ten que ser retirado da circulación. Fichas de limpieza de desinfección, fichas de control de temperatura na cuba, etc. E creo que estamos en tempo, se non me equivoco. Sí, son as 12:08 e bueno, por parte miña nesta ponencia, pois rematei. Pues, Marc, moitas gracias por a presentación. A unha pregunta, José Carlos, podemos utilizar a túa presentación porque nos la está pedindo algunha persoa, entón podemos difundila? Sí, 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 sí. Vale, pues nada, simplemente os que preguntastes por elas, pois sin ningún problema difundiremos. E nada, a grabación que estamos facendo, pois tamén despois de editala hai que editala e tamén aqueles que queren volver a visualizar calquer parte dela non vai haber ningún problema. Ben, ahora creo que tiñamos previsto un breve descanso, non? E despois un descanso tamén para ti, José Carlos. Vale, de acordo. Entón, A zona. bueno, pois se vos parece, reactivamos despois deste breve descanso e que José Carlos aborde a outra parte que é a parte de marketing e que tiñamos aí programada. Xa temos a Suso aquí connosco, o sea que José Carlos, pois cando queiras. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pues efectivamente, ahora vamos a tratar de falar un pouco de marketing e comercialización e como sempre teñome que acordar do noso compañeiro Erika Rubén que sempre me dice é que vender non é fácil. E efectivamente, vender non é nada fácil. Xa producir non é fácil para cuanto máis vender. Entonces, pues bueno, vamos a poñer a presentación. José Carlos. Bueno, pois aquí tamén, igualmente como antes, hai 4 puntos que vou a tratar, modalidades de comercialización, pois tanto como en venta directa, rexistro sanitario ou na indicación xeográfica protexida, falar un pouco das marcas de garantía de calidade, no noso caso que nos afecta directamente a Demet de Galicia. Punto 3, valorización do produto, especialmente o referido ao packaging, e a comercialización online e marketing digital, brevemente un pouco. Bueno, a modalidade de partida, porque é a máis sinxela e a con menos trámites, é a de venta directa e está regulada por ese decreto 125/2014 do 4 de setembro, por o que se regula en Galicia a venta directa dos produtos primarios dende a explotación á persoa consumidora final. O obxecto desta modalidade de comercialización é a venta directa de produtos primarios, entre os que se atopa o mel e os demais produtos apícolas hacia o consumidor final ou hacia establecementos comerciais minoristas. Os comercios al menor, que teñen que estar así declarados en Facenda. Este réxime permite a venta in situ na propia explotación, nas feiras ou mercados e en establecementos comerciais polo miúdo, sen intervención de intermediarios. Englóbanse nestes últimos comedores de empresas, restaurantes,
restauración colectiva de institución, como pode ser un comedor dunha residencia de ancianos, un colexio, e servicios alimentarios similares. Para poder comercializar os produtos primarios nesta modalidade, resulta imprescindible estar dado de alta no SEDEBI, mediante a Consellería de Medio Rural e na sección de REAGA, Rexistro de Explotacións Agrarias de Galicia. Bueno, trátase dun proceso moi básico. Realmente é a alta da explotación apícola cando a das de alta na Consellería de Medio Rural ou na túa oficina agraria comarcal. É o procedemento MR237C ou tamén ven no anexo 1 deste decreto 125/2014. O ámbito de aplicación do réxime de venta directa está limitado exclusivamente, ojo, isto ten que dar moi claro, está delimitado exclusivamente ao territorio da Comunidade Autónoma de Galicia. Cousa distinta, pois, é o que ocorre moitas veces, é que apareceu un bote de tal fulano en venta directa, apareceu un bote en Barcelona. Pois claro que pode aparecer un bote en Barcelona. O que non pode ser é comercializado en Barcelona. Se está en venta directa, estás limitado á Comunidade Autónoma de Galicia. E as explotacións que comercialicen nesta modalidade deben ter un rexistro básico de ventas, co fin do cumprimento de materia en seguridade e higiene. Así mesmo, en materia de autocontrol, a venta directa require a aplicación da Guía de Boas Prácticas Apícolas. O exame desta guía precisa, estaríamos tamén moito tempo para analizar esta guía, pero son principios básicos, son cousas moi básicas de apicultura. Algunhas delas xa as dixo David no anterior ponente. E eu penso que na páxina de todas as ou das principales asociacións apícolas de Galicia está colgada a guía de boas prácticas, por si algún destes usuarios as quere consultar. A etiquetaxe na venta directa ten que cumprir co Real Decreto 1334 do 99 de 31 de xullo, por o que se aproba a norma xeral de etiquetaxe, presentación e publicidade dos produtos alimenticios. A modalidade de venta directa tamén afecta a limitación de cantidade de produto, fixando así un máximo de 3.000 kilos de mel por produtor e ano. Pasamos de diapositiva e temos que falar de este tema que é tan complexo. A restricción na etiquetaxe sobre a procedencia galega dos produtos. E dicir que a mención na etiquetaxe a procedencia galega dos produtos vendidos se axustarase ás previcións do decreto. Que a súa vez dice no articulado que este decreto se aplicará ao etiquetado, presentación e publicidade dos produtos alimentarios producidos e comercializados en el territorio de la Comunidade Autónoma de Galicia. Bueno, é un pouco o que decíamos antes, presentando as bases normativas. A modalidade de venta de produtos sin limitacións de comercialización é a de rexistro sanitario, que parte da base normativa do Decreto 191/2011 de 18 de febreiro sobre o Rexistro Xeral Sanitario de Empresas Alimentarias e Alimentos. Este Rexistro Xeral Sanitario, é obrigatorio para fabricantes e transformadores de alimentos e bebidas, importadores do sector alimentario, por si queres traer mel de outros países, almacéns logísticos e distribuidores, empresas de transportes de alimentos, comerciantes online de alimentos, minoristas a nivel autonómico que suministren ou importen produto de fora da Unión Europea. Excepcións. As excepcións están únicamente autorizadas a nivel autonómico. Así, por exemplo, decimos en establecementos minoristas con produción propia ou de terceiros establecementos minoristas con obrigatoriedade de ser inscritos nos rexistros autonómicos. Instalacións de servicio de restauración colectiva
pois, escolas, hospitais, xeriátricos, penitenciarías, guarderías, etc. Tamén con obrigatoriedade de ser inscritos nos rexistros autonómicos. Establecementos minoristas como restaurantes, panaderías e carnicerías que venden directamente ao consumidor, con final no rexistro municipal ou autonómico, depende do ámbito territorial. A inscripción tramítase mediante o procedemento SA 415A xestionado por a Consellería de Sanidade e a identificación apórtase na etiqueta mediante un código alfanumérico. No caso do mel, se non me equivoco, é o grupo 23. Aí nesa fotografía da parte superior dereita vedes unha nomenclatura aí nun cuadro roxo, bueno, pois eso é a identificación do rexistro sanitario. A continuación vou tratar de mencionar, sin entrar moito en detalle, os requisitos xerais dos locais de operadores alimentarios que teñan que estar con rexistro sanitario. Pois, bueno, pídese, entre moitas outras cousas, local limpo e en bo estado de mantenimento, especialmente evitando o contacto con material tóxico, así como no control de pragas. Dispoñer de baños conectados á rede de evacuación, con ventilación e nunca deberán comunicar directamente co local ou sala de manipulación de alimentos. Importante, se tes un baño, non pode comunicar ca sala onde fagas a extracción do mel. Dispoñer de auga potable quente e fría, non quente ou fría, sino as dúas opcións, quente e fría. Dispoñer de ventilación mecánica ou natural. Dispoñer de luz natural ou artificial. Rede de evacuación de augas residuais. Dispoñer de vestuarios para o persoal de manipulación de alimentos. Almacén de produtos de limpeza ou desinfección que non deberán comunicar cas zonas de manipulación de alimentos. A maiores dos requisitos de obrigado cumprimento, os requisitos xerais, máis ben dito, ben estipulado así como requisitos xerais, temos moitos outros requisitos específicos para zonas de manipulación de alimentos, para transporte, para equipamento, desperdicios alimentarios, como no noso caso é a cera, que non é un alimento, e que ten que ser retirada das zonas de alimentos, requisitos específicos para tratamentos de auga, para higiene do persoal, envases e embalaxes e requisitos para tratamento térmico. Bueno, pois tanto na opción de comercialización de venta directa como se dispoñemos de rexistro sanitario, podemos optar a comercializar o mel baixo a protección de marca de Galicia. Isto é unha novidade que se introduxo no regulamento da ISP, como ben dixen antes, creo que fai 2 anos, se non me equivoco, porque antes só podías estar na ISP se tiñas o rexistro sanitario. Agora podes estar tamén en venta directa. Pero hai uns requisitos específicos se estás en venta directa e queres entrar na ISP, que son os de ter o local pechado e con chan lavable. O local debe dispoñer de elementos de protección para evitar a entrada de insectos. Dispoñer de auga potable ou limpa, tanto no propio local ou nas proximidades. Material e ferramentas limpos e de uso alimentario, preferiblemente de acero inoxidable. Produtos de limpeza ou contaminantes que deben ser almacenados garantindo o contacto con el. A indicación xeográfica protexida mel de Galicia consta de dobre rexistro. Rexistro de explotación, que é aquel que autoriza para producir o mel amparado por a marca Mel de Galicia, así, por exemplo, elevado ao noso caso, pois é un mel a granel nos bidóns que entregan os socios nas instalacións de Ericamel Sociedade Cooperativa Galega. E, por outra parte, o outro rexistro é o rexistro de instalacións, que autoriza para envasar mel certificado co selo Mel de Galicia. Entendido no noso caso, serían os envases ou botes de vidrio etiquetado e ca etiqueta propia e ca contraetiqueta de Mel de Galicia. Debemos entender que non podemos envasar mel contraetiquetado que non este amparado, ou dito outro xeito, non podemos envasar como Mel de Galicia se non eres produtor titular dunha explotación apícola rexistrada
ou sin recibir produto dunha explotación apícola rexistrada. É un pouco lioso, sin embargo, ao contrario, non hai esa doble ligazón. Tú para producir, podes producir solamente estando registrado no rexistro de explotación, non tens por que ter o rexistro de instalacións. Pero se queres envasar, tes que contar co rexistro de instalación e aportar mel da túa propia instalación estando registrada ou de outro produtor que ten que estar registrado. E, bueno, pasamos ao punto 2, que trata da nosa marca de garantía de calidade que temos no noso territorio, que é a de Mel de Galicia. A protección legal que ofrece a marca Mel de Galicia vense entendida en dobre medida. Por unha parte, non se poderá aplicar a ningún outro tipo de mel que o estipulado no regalamento da IXP, é dicir, pois non poderíamos etiquetar que a marca Mel de Galicia pois un mel de azahar, que é a flor do naranxo, por exemplo, pois quedando limitado deste xeito o etiquetado de meles foráneas. E por outra parte, non se poderá utilizar ningún termo, nin expresión, nin marca, nin signo que simule ou poda confundirse ca protección Mel de Galicia. É dicir, que se queremos facer alusión ao término territorial de Galicia, a ser estando registrado na IXP. Nin banderas, nin expresión, nin rexións a comarcas, concellos, parroquias, localidades de Galicia, se non está registrado na IXP. Como ben sabemos, esta última protección é motivo de controversia, xa que os non registrados o ven como unha prohibición e os acollidos como unha limitación, protexendo o libre albedrío na etiquetaxe. Bueno, pois, claro, os que dicen que é demasiada limitación ou que chega a ser unha prohibición, pois dicen, pois, onde está o límite? Non é necesario, é excesiva. Pero, por outra parte, claro, os que están acollidos a indicación xeográfica protexida dicen, bueno, e se non limitamos, que ocurriría? Pois existiría nomenclaturas como mel estilo gallego, mel da terra galega, por infinidade de posibilidades. Polo tanto, aí a indicación xeográfica protexida Mel de Galicia supón unha marca de garantía de calidade dos nosos meles, tanto dende o punto de vista dos requisitos e parámetros exixidos, que falábamos antes na ponencia anterior, como pola protección legal ofrecida. E estamos xa no punto 3, valorización do produto, packaging, que, bueno, vamos ben de tempo. Decimos que unha vez decidida a modalidade de comercialización do noso produto, debemos pensar como salir ao mercado. Pois, bueno, está claro que non podemos salir á calle en roupa, paños menores ou en calzóns porque nos imos resfriar. Pois o mel, se queremos salir ao mercado, tamén o temos que vestir. E este é o concepto de packaging. O packaging pode ser entendido como a ferramenta máis poderosa do marketing, entendido como marketing todo o proceso de aportar valor ao produto final. De tal xeito, o packaging é a sensación de aumentar a percepción de calidade do produto e incluso pode xustificar o precio. Así, por exemplo, de todos é coñecido que a gran distribución utiliza o negro, o color negro nas etiquetas para os produtos de tipo gourmet. O consumidor final debe tomar unha decisión na súa elección de compra e aí, nese preciso momento, entra en xogo o packaging. Pero é que pode darse caso de que, unha vez que mercou, o packaging sigue actuando. Por exemplo, eu acórdome cando eras neno e comprabas os botes de nocilla, eses botes de nocilla os limpiabas e os guardabas e os reutilizabas na comida outra vez e os teus pais comían cos outros vasos. Bueno, pois ese é un concepto de que o packaging continúa actuando despois da compra. Ou se agora falamos de un bote de patatas fritas que non ven en bolsa, xa todos sabemos de que marca estamos a falar. Pois iso conseguiuse por o packaging, por envase. O packaging é de tal importancia que non podemos pasalo por alto nin escatimar esforzos, pois un alto porcentaxe de éxito das ventas dependen del.
Non é un gasto, senón unha inversión, eso ten que quedar claro. Pode chegar a ser tan influente que se venda mellor que o propio produto. Bueno, pois por eso eu elexín a imaxe da botella de Coca-Cola nesta diapositiva porque é un referente, unha imaxe que marcou un mito. Tú podes entrar nun supermercado e desde na entrada pode estar a bota de Coca-Cola finalmente no lineal que tú a vas a identificar. Forma parte do packaging, o envase, a etiqueta, embalaxe e tamén calquer outro engadido que lle aporte valor. Estáseme acordando agora pois o cordón que se pon ou ese cacho de tela que se adorna na tapa, calquera cousa que dé un plus, que aporte valor. As posibles combinacións de produtos apícolas xunto con mel tamén os subprodutos, como por exemplo as velas, son de gran interés. Os packs son unha gran ferramenta do packaging. Packs de meles claros, meles oscuros, meles de montaña, meles deste tipo, meles do outro, etc. O que pensedes. O packaging non debe ser entendido únicamente no sentido do aspecto visual, senón de calquera sensación. Por exemplo, un cheiro, aquel viño que probamos naquela cena, que tal, que viña con aquela etiqueta ou bueno, así podemos lembrar, por exemplo, neste sentido, aquel anuncio, bueno, isto é publicidade, non é packaging propiamente dito, pero é para o tema de que non só é por os ollos, sino por as sensacións, como decía aquel anuncio de BMW, non? Decía, te gusta conducir? Non falaba de lleva este motor ni tal, te gusta conducir, é unha sensación, recordar unha sensación. O packaging pode ser empregado en calquera momento ou para calquera decisión, pois nesta pasada campaña navideña, ou agora vai vir o día do pai ou da nai, ou, bueno, para un novo público, ofertas, campañas determinadas, cores prohibidas ou acabados prohibidos, como os metalizados, as etiquetas con transparencias, materiais reciclables, etc. En definitiva, todo ten cabida no packaging se cumpre a función de reclamo e valorización. E vamos a entrar na parte final da ponencia, falar tamén brevemente, porque tamén isto é un mundo aparte, comercialización online e marketing digital. E, bueno, formando parte do branding como concepto de construcción de marca, atopamos outra das ferramentas do marketing, como é o marketing digital. Na actualidade, o consumidor consulta ou merca por internet, incluso busca opinións ou referencias. Nos, os que somos de Erica, sabémolo moi ben porque todos os que fan o Camiño de Santiago, cando chega a hora de comer, claro, ti estás nunha localidade, Arzúa está dentro, que é a sede de Erica Mel, está dentro do Camiño de Santiago, entonces os que veñen facendo camiños peregrinos non coñecen os sitios onde van a comer. E que fan? Pois buscan no móvil as referencias, as reseñas. E entonces, con isto quero dicir que o consumidor non só marca por internet, consulta, busca opinións, busca referencias, busca reseñas. En definitiva, estamos nun contexto de novo mercado. Forman parte do marketing digital as estrategias e ferramentas como o dominio web, comercialización online ou e-commerce, redes sociais, posicionamento nos buscadores, segmentación ou personalización de posibles clientes, plataformas de venta ou marketplace. Bueno, vamos falar un pouco beneficios e desventaxas. Entre os beneficios que poden aportar as accións do marketing digital, pois podemos citar que chegas a un maior público, pois dunha maneira globalizada, incluso podes chegar a calquer público que este en calquera parte do planeta. Poder tomar decisións ou facer valoracións en tempo real, interactuar cos clientes mediante chat ou outras ferramentas, favorecendo pois, a fiabilidade, podendo explicarte, podendo valorizar. Como desventaxas,
pois podemos atopar que, claro, tamén estamos nunha competencia global desmesurada. Hai unha saturación de información por todos os lados, publicidade abusiva, incluso hai outro tema que é a desconfianza na forma de pago, si a web é segura, si, bueno, todos estes riscos de seguridade, incluso de privacidade, etc. E, bueno, a conclusión, que nos temos que adaptar a uns novos hábitos do consumidor. E, pues bueno, outra vez volvemos a estar aí na hora e hasta aquí era o que tiña previsto. Moi ben, José Carlos. Eu teño unha pregunta, espero non montar un lío ca miña pregunta, porque me vades a dar, teño aquí a Suso ao lado e igual me dá unha castaña, pero sí que teño unha cuestión. Vou non decir unha cuestión que fago na miña casa ainda por encima, non? Co cal, se para colmo falo na túa casa. Entón, vexolle unha complicación, é dicir, referíame ao packaging, José Sí, Carlos. Non somos grandes, teño que decir que non somos grandes consumidores de mel porque, bueno, temos que controlar o uso, digamos, o consumo de sustancias dulces por cuestións médicas, entonces digamos que non é algo sí que consumimos, pero non moi habitualmente, pero precisamente hai unha cuestión moi relacionada co packaging que para nós é, bueno, eu digo na nosa casa que é algo como un elemento que está, que é a veces o mel é unha sustancia que non é fácil de manexar e nos gusta, lle gusta na casa o sistema que ten unha marca comercial que non vamos a dar nombres ningún, pero que sí que bueno, conseguimos un bote deles e se reutiliza despois con mel galega, que é iso de pulsar e che vai o mel botando e o pechas, limpias un pouquiño digamos, ca servilleta e listo, non? Non credes, e a pregunta é esa, non credes que o mel galego tiña que avanzar nese sentido con un sistema de servilo, de utilizalo, de dosificalo, non sei cal é a expresión exacta, que lle permita, pois eso, que estea a nivel, porque eu creo que se cadra isto, máis é un xollo de plástico, é dicir, bueno, xa sabedes perfectamente PVC. de PVC, entonces digamos que non credes, xa digo que me estou metendo nun xardín, que Sí. non é tal, pero sí, pero sí, pero como xardín teño na casa, pois quero sí, comentalo con eu vos. creo que o xardín é obrigatorio, ademais, é dicir, eu creo recordar que o dixo Suso a última vez que nos vimos, que efectivamente era un dos grandes retos que ten o mel, competir no tipo de envase e na forma de chegar ao consumidor. Bueno, está Suso aí tamén que poderá dar a súa opinión, pero evidentemente temos que abarcar máis que o envase de vidrio. Está claro que, bueno, hai en algúns sitios vin uns sticks de plástico para desayuno, ou, bueno, mel en panal, pero sí que son cosas que podes ver puntualmente. Ese é un dos grandes retos que se debería afrontar. E antes de darlle paso a Suso, quería recordar tamén o que falabas de que, bueno, que tiñas limitación de o consumo de doces. Non sei se é de Suso esta frase ou é de outra persona, pero eu graveina moito na mente para dicir que o mel é o dulce máis ético que existe. Sí, sí, esa parte non me queda duda, ¿no? Pero sí que un sistema de dosificación, de facilidade de uso, Bueno, facer un I+D e unha investigación. Unha investigación nese sentido
de buscar pois xeitos de usalo sin que teñas que meter o típico que facemos despois, sin ter que meter a cucharilla, Limítalo. porque despois se cadra a cucharilla, querela meter noutro sitio e tal, e xa teño, e a veces pois non tes por que ter o café con leite ou o que sexa, o leite, pois excesivamente quente ou se non telo que quentar para que a cucharilla quede perfectamente limpia, porque senón tampouco che queda. Non sei se me explico. Sí, Ese sí, tipo sí. de cosas que son absolutamente chorradas, familiares, neste caso meu, pero que sí que considero que podría Afectan moito. afectan moitas veces eu vexo, isto é moi cómodo. Sí, sí, a comodidade é moi E importante. a xente somos así, terriblemente cómodos, é dicir, vamos rapidamente a comodidade, non? Natalia Cordero pregunta aquí, bueno, fala de unhas axudas como o CO 300C, subvencións para o impulso da innovación e sostenibilidade del comercio local e artesanal. Valoran este packaging sostible, reciclable? Bueno, non sei exactamente se é unha afirmación ou é unha pregunta. Natalia, como estás aí conectada, pois o aclaras. Nada, si, Podemos enviar esa convocatoria, nosotros tenemos... vale, pues la tienes ahí. Os enviamos esta convocatoria que manda, que comenta Natalia, ¿no? Sí, acaba de Y escribir Natalia no chat como afirmación. deixamos de empregar vidro, estropeamos e contaminamos certas propiedades do mel, totalmente de acordo, inda que o vidro encarezca o envase, meter plástico é, para a miña forma de ver, un agravio ao produto. Vale, perfecto, pois eu sei que estamos agraviando o produto, pero o noso caso era familiar, era por comodidade digamos, de uso nese sentido. E apunta a Dulce, cun mel tan bo, como é posible que nas catas de Agacal os xuíces decidan premiar un e non o outro? Bueno, eu eso sí que, Dulce, podes asegurar que os xuíces, tanto nas catas, estuve participando en varias, mañán vou a participar nunha cata, pero visualmente, non vou a participar eu, sino vou a ver como fan outros señores, concretamente no mundo da mel, perdón, no mundo do aceite de oliva virxen galego, e, claro, eu participo moitas veces nas cartas de viño e xa levo moitos anos no mundo e non son capaz de diferenciar por que a veces un é mellor que o outro, non? Pero sí que normalmente os xuíces e nas salas de catas e todo eso, pois se suele facer con tal. Bueno, cal serían os matices unha vez superado o tema do de packaging. Entón, eu non sei se vos queredes comentar realmente os suíces, nunca interviches de suiz, non. Cales son, digamos, as características que suelen, eu me imagino que, bueno, detectar eses sabores, eses olores que quedan, eses Sí. éteres que quedan e todo eso. E que solamente certos paladares especializados son capaces de facelo, me imagino. Claro. Despois depende moito porque a hora o consumidor tamén gustalle un determinado tipo de mel e tamén ou non lle gusta outro. Por exemplo, o que comentaba eu antes, os nenos, pois gustalle os meles claros e doces. Ah. Entonces, cando vas a vender mel, ven unha familia, veñen nenos e dinche, oye, logo que este porque é tan claro, este tan oscuro e tal, que ustedes que son unha familia, pois fundamentalmente levan o claro, porque os nenos tiran do consumo e gustan as cousas doces. De feito, un neno colle calquer produto, está na punta da lingua, está tocando o produto porque a papila gustativa do doce temos na punta da lingua. En cambio, a xente maior, despois aí gustan as cousas máis saladas, incluso outro tipo de meles máis fuertes, esos que rascan un pouquiño aquí na gorxa. Pero cada consumidor ten tamén as súas preferencias. Entonces, a hora de facer un concurso de meles, pois eu, claro, eu vexo difícil de decir este é mellor que este. Pois, como Sí. dicimos en Galicia, depende. Depende, efectivamente. Depende e para gustos, non?
Bueno, o que sí que quero decir é que normalmente nas catas, cando se fan as catas dos concursos, suelen ser xente, pois, bueno, moi formada nesa materia, ou con anos de trayectoria, e que normalmente entre eles mesmos se van avalando uns aos outros na súa capacidade, digamos, de detectar eses bons aceites, ou eses bons meles ou bons aceites. Conto o tema dos aceites porque mañá en Quiroga se vai facer unha cata, ven un auténtico maestro do aceite, bueno, no tema de catas, el vai a participar e claro, incluso outros que se dedican a catar aceite, que eu non sabía que había ese tipo de xente, bueno, pois outros van a asistir sobre todo por ver como y por intentar, digamos, conocer cómo valora él los diferentes y por qué y qué descubren cada un dos productos. Bueno, o típico mundo das catas y que a veces, bueno, pues non é fácil de entender salvo que se esté moi metido neso. Eu, bueno, teño escoitado, recordo sempre as catas de viño porque son moi típicas bueno, pues moitas veces diste, bueno, pues a mí me gusta un pouco máis isto, non sei por qué, non teño idea, gusta máis isto, pero cando che empezan a explicar, digamos, a outro viño, a outra calidad, pues dices, pues sí, tens razón, pues vas descubrindo e iso é un proceso de educación do paladar que algúns a teñen e outros non a temos. Outros. As técnicas xa tamén moi depuradas. Xa, e Bueno, pois se non hai máis preguntas, creo que non, para José Carlos, moitísimas gracias José Carlos por haber superado o temporal de viento, chuvia, neve e acercarte á nosa oficina para participar e pola exposición. Co teu permiso tamén a distribuiremos entonces entre todos os participantes unha vez que sexamos capaces de, digamos, de editar a intervención, ¿no? Muchas gracias. Entón, Suso, sí, vas a tirar da presentación, ¿no? Sí, vamos a ir aquí. Agardemos que se vexa ben. bueno, pois xa falamos un pouco do que era da importante das abellas, comentamos a primeira hora da mañán, o tema da polinización e o tema da influencia das abellas na polinización, na biodiversidade, polo tanto, e na produción de alimentos. Pero agora imos centrar na produción de alimentos, pero concretamente no sector apícola, por parte das abellas. A partir das flores e das abellas, coa colaboración dos abelleiros e abelleiras, aproveitamos uns recursos naturais que de outro xeito se perderían. Por lo tanto, xa estamos vendo que nós, cando obtemos produtos a partir das abellas, non estragamos nada, sino todo o contrario, melloramos a comercialización, moitas veces, bueno, melloramos a polinización e a produción agraria, incluso dos veciños a coste cero. É dicir, moitas veces os veciños pensan que se eu teño abellas e estou causando un problema ou que ás veces aparecen os froitos ruídos e por aí. E iso non é certo porque as abellas non teñen un aparato masticador, sino só o chupador. Entonces, se hai algún individuo que poida roer unha froita, pois despois van ali as abellas a chupar, pero as abellas non estropean nunca e os veciños teñen que estar moi convencidos de que lle estamos facendo unha labor a coste cero. Entonces, para que haxa produción apícola ten que haber campos, ten que haber, sobre todo en Galicia, nós dicimos que o mel ven das flores silvestres, polo tanto, 2/3 do noso territorio é monte, e aí fundamentalmente é onde teñe máis sentido que ningún outro poñer as abellas para producir. Entonces, se poñemos aí as colmenas e hai flores, elas van a ir a chupar o néctar para producir o mel e van a ir tamén
a coller polen e outros produtos incluso, como é o própole, a xalea real non, porque ese é un produto que producen elas, e a cera de abellas tamén a producen elas. Entón, despois intervén o apicultor, que ten unhas técnicas de manexo durante todo o ano, que actualmente son moi complicadas de acertar moitas veces, debido ao cambio climático, é dicir, que o clima influye na época da floración das plantas, e non é mesmo hoxe que fai 20 ou 30 anos atrás, e no futuro incluso será tamén diferente, por tanto, hai que estar al loro, como se dice, e vigilando constantemente que é o que está pasando, e a maioría das veces non acertamos. E aquí quero dicir que incluso teñen moito mérito esas persoas que dan cursos de apicultura, porque realmente hoxe a situación poñerse a falar para un público, porque dáse tamén que os microclimas, en cada Galicia é un país de microclimas, estánse acentuando. Entonces vemos que nunha zona hai unha produción medianamente boa, e ao mellor a 5 km é nula ou moi baixa. Bueno, pois iso é que os microclimas estánse, iso dino tamén os científicos e investigadores, estánse acentuando. Ese é outro tema que temos que ter en conta. E logo despois hai que facer toda unha serie de estar moi ben preparados para o mel pouco podemos facer para melloralo, podemos facer para estragalo. É dicir, se o mel ten unha humedade alta, pode fermentar. Se o local onde extraemos e envasamos o mel non ten higiene de abondo, pois pode provocar problemas, entre outros, o dunha cristalización moi rápida, vai causar problemas á hora de vender o mel. E incluso poden estar afectados os sabores se usamos abusamos do fume e por aí outros produtos químicos que ás veces se mal utilizan. Entón, xa acabo de decir que os meles, pois, os produtos das abellas, as abellas recóllenos no campo e mediante as técnicas apícolas que leva a cabo o apicultor, pois envasámolos e poñémolos a disposición das persoas. Bueno, aquí en primeiro lugar hai que fazer unha afirmación e hai que seguirla facendo todo o tempo por parte dos apicultores, que son produtos moi beneficiosos e saudables para as persoas. Despois incluso falaremos un pouco que ten que ver o azucre que nós tomamos todos os días co mel, por exemplo, endulzar co mel. Mentre un é perxudicial e está criminalizado na actualidade, o outro é un produto que é moi beneficioso para a nosa saúde. Por tanto, eso despois xa vamos a dar as súas consecuencias. Os millores meles e os millores produtos das abellas, desde logo, virán dos millores campos, neste caso os montes, das flores silvestres dos nosos montes. E como dixen ao principio, 2/3 do territorio ao monte. Iso é moito monte. Iso hai poucos lugares, incluso no planeta, que teñan este balance. Bueno, pois aí é onde é un punto forte para os produtos de Galicia, de flores silvestres fundamentalmente, porque onde había producións agrarias ou hai monocultivos de algún tipo, pois aí xa quedan poucas abellas ou quedan pequenos apicultores de autoconsumo. Entón, temos que ter moi claro que as nosas son produtos de flores silvestres e moi beneficiosos para a saúde. O da saúde hai no que ter moi presente, porque aquilo de o primeiro é a saúde. Bueno, pois nós temos uns produtos que están en primeiro lugar cando se trata dunha alimentación natural e saludable. Aquí estamos vendo, ademais, o que dixen ao principio, é unha produción sostible, porque ano tras ano nos beneficiamos o entorno, a contorna de que haxa abellas, polo que xa dixemos na primeira charla, e non gastamos, é dicir, temos ano tras ano temos unhas producións que se sosteñen no tempo. Por exemplo, aquí estamos vendo un apiaro situado nunha contorna onde hai carballo rebolo, quercus pirenaica. Bueno, pois é de esperar
que aquí nesta contorna haxa un mel moi oscuro, casi negro, que como ten tanta cantidade de sales minerales, pois conduce moi ben a electricidade, polo tanto ten unha conductividade eléctrica moi alta, e é un mel moi valorado. E ademais é un mel que procede, sabemos claramente que procede dos montes, flores silvestres, neste caso. Entón, mirade que nesta o que dicía eu a mañán, que non todos os meles veñen das flores, sino que está unha abella chupando a landra do carballo rebolo, do Quercus pirenaica. E esta é unha planta que ademais florece noutras épocas do ano, de que non hai moitas flores en Galicia. E isto, sobre todo no mes de agosto. Claro que o ano pasado, na provincia de Ourense, o ano pasado unhas temperaturas tan altas que hasta o melato este que segregan as landras, pois secábase, entonces aproveitaron mal. Pero vamos ver agora aquí un apiario en Viana do Bolo, mirade unha alta produción do mes de agosto. Este era un colmenar que prácticamente o resto do ano non dera produción, e só no mes de agosto o apicultor estuvo atento, puxo as súas alzas a tempo, ali había un rebumbio, un zumbido que era impresionante. É un apiario destes de Benino Gasteiro, que é coñecido por todos vós e é un gran apicultor aquí en Galicia. Bueno, entonces, que tipo de meles fundamentalmente hai en Galicia? Bueno, en Galicia fundamentalmente os meles decimos que son de tipo oscuro, comparado cos meles esos que veñen de outros lugares moi lonxanos, de outro tipo de flores, é que non podemos decir, en primer lugar, poden ser meles, o gusto dos nosos meles non é ese, e despois incluso actualmente se fala de que se poden utilizar e facer cousas raras para o mel. Bueno, pois os meles de Galicia decimos que son do tipo mel oscuro, entón estamos vendo aquí un mel desde negro de todo, despois un mel un poquinho máis roxizo, un mel máis claro que podía ser o de eucalipto ou de silve incluso, e logo aquí hai dous meles que, claro, teñen un color que máis claro, pero é porque cristalizaron. A cristalización é un fenómeno natural que se dá porque é unha sobresaturación de azúcares no mel. Azúcar e auga é fundamentalmente o que hai, ainda que despois hai unha composición biolóxica moi interesante, pois o mel cambia un pouco de color, entonces pasa de, imos ver ainda, mirad aquí, é dicir, estes meles que parecen blancos. Bueno, pois este é un mel de aquí de Galicia, efectivamente, que o preparamos houve unha época que na Cooperativa Ericamel decíamos, bueno, pois os meles que permanecen líquidos, que son os de melato, os de, pois deixémolos así, pero os meles que teñen tendencia a cristalizar, fagamos o que chamamos mel crema, hai dúas fórmulas nas que non vou entrar, ou sementar ou partir os cristales, e do mel de pradeiras, por exemplo, da comarca de Sarria, de pradeiras artificiales que se sementaba para o gando o trébol blanco, pois salía un mel que en principio era así bastante parecido ao de eucalipto, pero ao facer mel crema quedaba completamente blanco. Estes meles cremas eran moi interesantes porque o que se comentou xa agora un pouco aquí no debate, pois eran meles moi propios para untar, é dicir, non rompían as culleres, non se poñían duros, é dicir, estaban blandos, entonces en vez de usar pola mañá no almorzo, pois nas tostadas utilizábamos este tipo de meles, era moi interesante. Pero a industria non fai o mesmo, entón a industria fai publicidade nas televisións e por aí aparece sempre o mel líquido, entón o consumidor asocia que o mel bo é un mel líquido. Entón isto non intentouse, pero na cooperativa non foi para diante exactamente o proceso este de mel crema. Bueno, despois hai apicultores, volvo ao caso de Benino, que é capaz de producir nas súas colmenas dous produtos, o mel, como se está vendo nese panal que teño eu nas maus, e ao lado vemos as colmenas todas collendo o polen.
É dicir, que incluso é compatible unha cousa ca outra. É dicir, ao principio do ano non é interesante ter polen na colmea para producir abellas, pero logo co tempo pode ser que en zonas tan boas como esta para a produción apícola, pois podese compaginar un pouco a produción de mel coa produción de polen. Estas son colmenas de vinilo tamén, que están moi potentes e, polo tanto, a produción de polen leva moitos anos, pois incluso exportou, houve aquí un grupiño de xente que tamén exportaban a Francia o polen conxelado, pagábano moi ben e tivo moito éxito, pero tamén actualmente non se fai isto porque o polen ten uns altos vaivéns de precio, unha vez vai moi caro, outra vez moi barato, e cando é moi barato e había moito polen almacenado, pois non se sabía un pouco o que facer con ele, entonces é unha produción que está aí, que consideramos todo interesante, síguese facendo, hai xente que a fai, é un produto extraordinario, pero o principal sigue sendo o mel. Aquí vedes o polen, por exemplo, de benigno, pois de distintos colores, os graus. Se vos traedes da mel ou polen da lá de Extremadura, vedes que prácticamente é amarelo, así é un mel. Entón aí vemos tamén un pouco xa a biodiversidade, é dicir, que só con ver a observar os pólenes tamén podemos chegar á conclusión que a biodiversidade nunha zona e na outra, en Extremadura, por exemplo, e aquí en Galicia, é moi diferente. Entón aquí podemos identificar incluso cal é a procedencia destes graus de polen e de que plantas. Por exemplo, o amarelo é do castiñeiro, o que vemos aquí da silva que é así verdoso, é dicir, que hai distintas plantas de que se pode coller. Pero tamén se pode colleitar o própole. O própole é unha sustancia resinosa que hai que as abellas recollen en certas árbores, sobre todo, que traen a colmena. É bastante doado de extraer, é un produto, sobre todo é un antibiótico natural moi potente, que hoxe se lle dá moita importancia en unha alimentación para potenciar, sobre todo, o noso sistema inmunitario contra enfermedades e por aí. Aquí o vedes, é dicir, que unha vez que as abellas chegan á colmena cos cestiños cheos de própole, non poden pasar esa rexiña, pois o que fan é tapar esos buratos con ela. Entón queda aí o própole, despois metémolo en frío e xa queda, e xa podemos, a partir de aí xa podemos elaborar para ter. Bueno, entonces o mel fundamentalmente son hidratos de carbono, pero coa gran diferencia sobre o hidrato de carbono do azúcar que temos é que está composto porque se ven no néctar das flores, fundamentalmente o que hai é sacarosa. Unha vez que as abellas lle deron enzimas, levaron ese néctar á colmea e o mesturaron con enzimas, descompúxose ese mel, que era a sacarosa, en dous azúcares simples, que é a glucosa e a fructosa. A glucosa e a fructosa son dous azúcares que inmediatamente que os tomamos, as persoas pasan ao torrente sanguíneo, pasan ás células, e témoslos nas células musculares, nas células cerebrales, inmediatamente. Polo tanto, non hai que facer unha digestión como cando tomamos a sacarosa. Por eso, esta é a primeira gran diferencia de tomar azúcar a tomar mel. E a segunda é que, aparte destes dous azúcares simples que son casi un 80%, pois despois hai un 18, 20%, hasta 20% máximo, pois senón o mel pode fermentar, de auga. Entonces, aparte disso, hai unha composición biolóxica moi interesante, é dicir, e incluso que favorecen o sistema noso inmunitario, que o potencian, que é moi importante para prevenir doenzas, pero incluso tamén axuda para curalas, e tamén hai unha serie de sales minerales. Canto máis oscuro é o mel, pois máis sales minerales ten. Por iso é que ten a condutividade, o mel oscuro ten a condutividade máis alta, por exemplo, o melato de carballo.
E despois o polen, aí vemos tamén un envase de polen que se pode obter das abellas, e o polen fundamentalmente para as abellas é a proteína. É dicir, nós se facemos unha casa necesitamos, unha vez que está feita, necesitamos enerxía. E unha enerxía natural ideal é o mel para as persoas. Pero para medrar e para facer para facer o edificio por ladrillos, pois necesitamos, no caso das abellas, necesitan o polen para criar abellas, que é a proteína, ainda que tamén despois hai outros produtos, hai hidratos de carbono, por exemplo, pero o máis importante do polen é a proteína. E esta é unha proteína vegetal que poden tomar perfectamente as persoas que incluso que só consumen produtos vegetais, os vegetarianos. Despois, aparte deso, temos o que dixamos antes, o propóleo. O propóleo é un antibiótico natural que as abellas lle sirve fundamentalmente para dúas cousas. Por un lado, para combatir, prevenir que os microorganismos como bacterias e virus proliferen dentro da colmea, barnizan todo polo interior da colmea, pero tamén é un pegamento co que pegan, por exemplo, cando poñemos as alzas, que ao mellor ven unha certa ventolada e tira cun árbol, pero non tira ca colmea do pegamento este tan duro e tan fuerte que é. Entón, quere dicir que as abellas tamén teñen un sentido de economía moi elaborado, e entonces utilizan, por exemplo, neste caso, os propóleos para dúas cousas. Despois temos a cera, que a cera que en Galicia era moi na Edad Media por aí, había incluso unha industria. A cera é unha grasa, é a grasa das abellas. Entonces, cando unha abella, nós se comemos moito, engordamos, pero unha abella se come moito non engorda. O que pasa é que lle sale de todo o que come, pois, excreta por debaixo das glándulas cereiras que teñen no abdomen unhas laminiñas blancas que en contacto co aire poñense sólidas, que é a cera, que é coa que fan os panales. Os panales tamén sirven para dúas cousas, para almacenar os produtos alimenticios e tamén para os produtos almacén de produtos alimenticios e para criar abellas. Volvemos a estar no mismo, que as abellas son entenden moito de economía. A cera utilizouse moito nas iglesias para alumear, para as candeas, as velas e por aí, pero actualmente non, porque iso utilizan xa produtos derivados do petróleo. Pero está cada vez collendo máis importancia a cera das abellas, a cera sobre todo dos opérculos, que é unha cera completamente natural fabricada polas abellas, úsana sobre todo moitos laboratorios e pagana bastante para facer cremas e por aí, porque anteriormente as farmacéuticas deronse conta de que moitos produtos dos que están eles utilizando causan alerxias e por aí. Entonces o que fan é que están pasándose a cera como un produto para fabricar cremas e por aí que non das abellas, e pagan moito, é dicir, que chegan a pagar a moitos euros o kilo, non me acordo agora, bailan máis cifras, pero, polo tanto, non hai que desbotala. E a cera bella, pois, con ela podemos facer, xa os comentou un pouco antes o compañeiro, pero podemos facer velas, para ter na casa, podemos facer distintas outras actividades. Pero tamén en Erica, volvendo ao I+D, a importancia de investigar, houve unha época que tamén fixemos outra elaboración de produtos, como era mel con própole. Entón, nós decimos, bueno, se o mel é hidratos de carbono fundamentalmente, pero azúcares simples, se o mesturamos co própole, que é un antibiótico, pois tes problemas de gorxa, de aparato respiratorio por aí, e tes que curar. Se non curas é porque non tes remedio. Entón, aí... E ademais formase o que dicimos un mel espeso ao mesturalo co própole, que tamén é moito máis doado de utilizar, que non che bota por fora, que non pringa, que é un dos problemas do mel. E despois tamén o mel con xalea real. Bueno, isto xalea real non falo moito dela, porque a xalea real é un produto da raíña, máis das larvas novas, pero fundamentalmente é un gran importante polo compendio de vitaminas. Pero as vitaminas pois son máis problemáticas co resto dos produtos, porque se as
quentamos, se lle dá a luz e por aí desnaturalizanse. E moitas veces, entonces, a desconfianza que hai da Xalea Real, que prácticamente é un traballo de chinos e ven toda de China actualmente, pero desconfiamos de que que veña no frío necesario para que chegue aquí en forma. Entonces é un tema que actualmente, si ven a xente, o gran consumidor conoce, ao falar de Xalea Real abrense os ollos, e se alguén está enfermo dice, tomo Xalea Real que vou curar seguro. Bueno, é un produto moi caro, e se tuvera todas as condicións das que estamos falando, pois seguramente é un produto moi bon, pero do contrario, como non hai garantías, ya que en Galicia e incluso en España non se está extraendo porque é un traballo de chinos, por repetilo, pois non se usa moito. E despois o polen incluso se pode tomar tamén co mel. Cando se pode tomar estes produtos? Bueno, pois eu creo que o mel, para empezar ben o día, eu creo que no almorzo era cando había que utilizalo. Entonces, claro, no almorzo a xente pois utiliza mermeladas e por aí. Bueno, pois son os grandes competidores nosos, é dicir, nós podemos fazer unhas tostadas con manteiga e botar un pouco de mel, e por que non? O que pasa que, o que decía antes Xinio, non é cómodo porque bota por fora, porque non, é dicir, se fora o mel crema aquel no que habíamos traballado e o consumidor o aceptara, pois sería a solución definitiva, pero claro, o mel industrial que está quentado a 72 grados non ten estes problemas, son grandes cantidades e fan esa publicidade, pois combatir esa idea que ten o consumidor do mel cristalizado, que precisamente pensa que non é o mel bo, cando é ao contrario, que o bo é o cristalizado, pero para non ter grandes problemas de uso, o ideal sería que fora o mel crema. E despois tamén, para a parte do almorzo, para postres. O postre do queixo, estando en Arzúa Erica Mel, pois o postre de queixo con mel debía ser impoñerse ali por ali en todos os restaurantes e por ali. Sin embargo, tú vas comer en Arzúa e ofrecenche mel con Queixo con membrillo. Con membrillo. Ofrecenche un membrillo que é precisamente o equivalente ao mel crema, que sería o mel crema. Pero o membrillo xa é así por naturaleza, entonces ofrecenche un mel con membrillo, pero nunca o mel ou o queixo con membrillo, pero nunca o queixo con mel. O queixo con mel, para podelo saborear e utilizar e ingerir, hai que pedilo, casi exixilo, e hai moitos restaurantes que non o teñen. Bueno, pois entón os nosos competidores son as mermeladas e para o postre o membrillo. E neso tamén hai que loitar. Bueno, seguimos. Oh, que bonita. Aquí Viana do Dolo, nestos montes, que se pode producir aquí? Bueno, pois castañas sí que se pode producir, pero fundamentalmente mel. Aquí podese producir meles de alta calidade. Os apicultores, por exemplo, este xa en Quiroga, é dicir, onde había antes colmenas antiguas, agora meten colmeas modernas, os sitios son moi apropiados, ás veces os accesos non son moi doados, e despois, como mentalizar ao consumidor? Bueno, eu son moi partidario dos produtos locales. Os produtos locales e os pequenos apicultores, eu creo que xa falaron aquí antes deso, teñen que etiquetar o seu mel e todo o demais, presentalo moi ben, o mellor presentado posible. Eu creo que as feiras do mel son bastante interesantes para a venta do produto, porque é un contacto directo entre produtores e consumidores. Eu digo, ademais, que hoxe en día, eu tuve un día facendo o recuento, hai por aí unhas 20 feiras do mel anuales xa por Galicia, que normalmente organizan os concellos co sector, cos abelleiros da contorna. Eu creo que continúan, é raro aquela feira do mel que empezou e que xa non existe. Entón, quero dicir que lle interésalle tanto aos poderes públicos como neste caso fundamentalmente os concellos, como aos produtores, e os consumidores van ali e
aínda que non compren mel para todo o ano, que había que facer porque o compraran, porque é un produto que non caduca, é dicir, ten 18 meses legalmente, pero pode, incluso se fala que nas tumbas exicias para embalsamar aos faraós poñían mel e ainda se dice que o mel ainda está bo, eu non o comprobei e non o sei, pero quere dicir que non é un produto que caduca, é dicir, non hai por que poñerlle, é unha fecha máis de consumo preferente. E aí é onde hai que mentalizar moi ben os consumidores da importancia, da diferencia deses meles industriales pasteurizados, que unha vez que lle das 72 grados de temperatura, todo o que é composición biolóxica perdeuse, polo tanto, non teñen interés ningún, salvo non son malos, non son prexudiciales, e son máis fáciles de digerir que o azúcar e sacarosa que nós consumimos, pero non ten nada que ver cos produtos que ofrecemos nós, con esa composición tan rica biolóxica que é tan interesante como un alimento san e natural. Bueno, estes son o que presenta a xente nas feiras, e estamos, por exemplo, na Feira de Oleiros, que o Concello de Oleiros invirte todos os anos unha cantidad importante de cartos, e hai, non sei, pode haber 50 ou máis produtores que van a vender o mel, incluso ali de toda Galicia. Vemos aquí mel que xa cristalizou, porque agora xa hai xente que incluso sabe todo isto que dixemos antes, outro líquido, e compra o cristalizado por aqueles problemas que dicíamos de uso, de que o mel se bota por fora, que nos restaurantes non queren porque é malo nin nos hoteles e por aí. Entón, na casa, cada un, se está mentalizado, pois sí, hai importancia, vai utilizando. Nas feiras do mel, pois, falábame Xinio antes, ou falaba cando fixe a introducción, que había xente nova no tema das abellas, pois sí que hai, e sobre todo, houve unha época que o producir eran cousa da iglesia, nos mosteiros e por aí, despois entraron xa outro tipo de xente, entraron incluso moitos mestres, profesores, e que tiñan outras actividades, entraron no mundo das abellas, pero hoxe está entrando xente nova, incluso mulleres, que nunca foi unha actividade propia das mulleres, e actualmente sí, porque non, poden fazer o mismito que nós, e incluso son máis puntillosas a hora de facer as cousas ben, eu vexo, entrou moita xente nova que dice que a xente das abellas anda por un promedio de 40 anos os abelleiros, cando no resto do... Sí, espectacular, espectacular. É moitísimo máis. E produtores das abellas, citamos uns cuantos, pero hai moitísimos máis. Se vades a París, por exemplo, as 7 tendas que ten a familia Marí, pois ten uns 200 produtos e solo de abellas en cada unha das tendas. Esta é unha empresa incluso portuguesa, que un dos produtos que eles fan moito e moi ben e que levan moitos premios internacionales é o vinagre de mel. E despois, claro, o primeiro produto, falase de que o primeiro produto alcohólico foi facer mel con auga e hidromel, é dicir, é un produto, son bebidas celtas moi arraigadas na Bretaña francesa, en todo o Atlántico. Aquí en Galicia faise un pouco, pero esporádicamente. Bueno, o do mel empanal, que se citou, e, bueno, moitos produtos. Bueno, a Cooperativa Ibérica Mel, o modelo da Cooperativa Ibérica Mel. Bueno, para hoxe, para manexar esta actividade apícola non necesitamos unhas gradas, pois das colmenas e tal. Hai que ter uns locales que costan cartos, sobre todo moita limpieza, moita higiene, baixar a humedade o máis que se poida, que nunca suba de un 60%, utilizar aceiro inoxidable, porque é fácil de lavar, é moi importante, pero, por exemplo, esta é a envasadora da Cooperativa Ibérica Mel, que está preparada para envasar uns 100.000 kilos ao ano desde o principio. Hoxe había necesidade de ampliála, porque hai abelleiras e abelleiros que querían entrar na cooperativa, por falta de instalacións e por aí, pois non é posible totalmente facelo, pero, bueno, aquí traballase, na cooperativa traballase moi ben, a higiene e todo isto. O etiquetado xa do que falamos, pero entón aquí o que temos é mel de brezo, mel de silva, vedes a diferencia de cores, o mel de melato, o mel
Castiñeiro. Este pon castiñeiro. No, o de arriba era castiñeiro. Este era castiñeiro Ese multifloral. multifloral e eucalipto. Eucalipto. Bueno, o mel de castiñeiro hai hasta incluso 2 meles de castiñeiro. Se o mel de castiñeiro de Ourense hai algo de carballo rebolo por ali de arredor que suele velo, pois sale moi oscuro e ás veces, como se ve aquí, casi negro. Pero se vamos ao mel de castiñeiro das fragas do Eume, pois sale moito máis claro, porque aí non hai carballo. Entón, o mel oscuro, por así decirlo, pois varía o color ao mel. Pero cando se fan as analíticas, dá este mel deste e este mel de outro. E aquí estamos vendo o que é unha erica, o nombre da cooperativa ven precisamente dos brezos, das queirogas, das ericas, que é unha familia moi amplia. Este é a erica arbórea, que é un porte alto, blanca, é a primeira do ano que florece, e podes obter algún mel. Despois tamén está a erica australis, que é tamén de un porte moi alto, tamén florece a principios de ano, pero esa un pouco é para alimentar as abellas, non é unha mel que non se extrae mel. Despois, máis tarde, xa ven abril e maio, ven a erica umbelata, que xa citamos antes, aí sí, que xa se pode facer mel. No brao ven a erica cineria, despois ven a cayuna vulgaris, depois ven o érbedo ou madroño, que tamén parece mentira, pero é unha erica, a final de ano, que é un mel moi forte, que dicen, isto vai ben coas carnes dos cazadores, que é unha carne fuerte tamén, é un mel fuerte. Bueno, hai xente que lle gusta, hai xente para todo, pero non é, por exemplo, para nenos e por aí. Para xente máis nova, os meles dolces, como son o de eucalipto, e o mel de silva, que é un mel así máis ácido, tamén leva moitas veces meles de froiteiras, pois dai un sabor así máis ácido. Están as velas que se poden facer coas ceras que xa non reúnen condicións para... É moi importante a cera que metemos que sea o máis pura posible, porque iso tamén lle dá valor ao mel, aos produtos das abellas. Entón, aquí xa vimos antes o mel multifloral, o de castiñeiro, o de brezo, ca contraetiqueta sempre de mel de Galicia. A contraetiqueta de mel de Galicia, sobre todo para percorridos máis, é moi importante. É dicir, se vos vendedes un mel fora, ao mellor dentro de Galicia, hai algunhas veces que incluso chega a perxudicar, porque a xente non quere estar aí na denominación e dice, oi, viñeron os portugueses que veñen a neve alá en Ourense, e querían levar mel dali, pero non podemos poñelo porque non estamos na denominación de mel de Galicia, e se poñemos mel de Galicia, dimos, non, nós queremos mel daqui da zona, porque o mel da zona tamén ten a súa lógica, é dicir, hai moitos, nalgúns sitios, ou nalgúns países, os médicos teñen moito, cando chega a xente que ten chega con que ten alerxias e por aí, entonces dicen, pois, un dos remedios que lle dan é mel da contorna, porque leva polen da contorna, entón estánse vacunando, estánse vacinando. Entón, dicen eles, pois nada, tomen mel, por exemplo, en California, nos Estados Unidos, eu teño un amigo que é investigador ali, e dice, foime moi ben o do mel co própoli. Eu tamén fui a médico cando empecé cas abellas hai 45 anos, e tiña unhas alerxias bastante fastidiadas na primavera. Entón, fui ao hospital e fixeron, tú eres alérxico a gramíneas, a este e outro. Entón, un remedio que che dan é que non vayas ao campo, ou se vas no coche que pases a ventanilla pechada e tal. E dixen, pois estamos aviados, non vou dedicar ás abellas a traballo de campo e non podo ir tamén. Entón, li nun tratado así moi antigo, que era contra as alerxias vou tomar polen. Empecé a tomar polen, pero polen do polen que comercializan os apicultores, e sobre todo na época do inverno, que agora cae catarros, gripos e por aí, desde que cambia o horario, fago así, cambia o horario hasta que volve a cambiar,
e aos 2 ou 3 anos xa vin que iba indo a cosa a menos, quedei completamente curado, non volvín a ter alerxia. Co médico ademais me dicía que a alerxia non se curaba, que eso había que adoptar esas medidas e que eso iba a ir a máis. E agora non tes Ninguna, eso. contra caminias? Nada, agora eso non volvín a mirar, pero non, Bueno, pois non oye, volvín a ter. eu teño alergia a gramínea, co cal teño que empezar a practicar. Ten outro uso, melato, xa dixemos que era sempre. Bueno, agora o tema dos envases, bueno, pois o envase que permite a denominación media de Galicia é o cristal, claro, botes de quilo, botes de medio quilo e tal. Entón, ali en Arzúa, na cooperativa, viñan sobre todo os consumidores dali de Arzúa e compraban o mel e vían que estaba ao mesmo precio co propio do produto, pero ali nas tiendas, podía ser en Froiz, en Gadis e tal. Entón a xente protestaba, dicía, eu veño coller aquí, e como estaba ao mesmo precio aquí na cooperativa que no lineal das... Entón, dixemos, bueno, pois vamos facer un cambio, vamos poñer un botes de estos que son de PVC de 3 kilos, e ven a xente que trae un envase e volvemos a envasar aquí e lévano, é €1 máis barato un kilo. Oye, pois isto non era fácil creer que isto fora a salir ben, porque para que as cousas salgan ben hai que probarlas, hai que probar moito. É ideal. A xente non se volveu a queixar, veñen ali co seu caldeiriño, encheño de mel e lévano. E dixen eu, mira tú, como o bote deste que non... Pero bueno, despois agora vin eu que o do aceite, hai momentos que tamén están os lineales cheos de garrafas de 5 litros e por aí. O precio máis barato, garrafas máis grandes. Entón, se un envase máis pequeniña, máis delicatesen, pois é máis caro, claro. Entón, nós deixamos ver, pois é a forma de favorecer os consumidores da área da Arzúa. A verdade é que foi un descubrimiento. Despois, o que dicía Ixenio tamén, o tapón ese que eu coñezo, pero no lineal, sobre todo, o que hai é isto, chamase antigoteo. Entón, claro, tú abres, botas unha dosis correspondiente, corta en seco, e non tens ese problema de que o mel se bote por fora. Porque eu aquí en Santiago, onde tiñamos a oficina, había un restaurante enfrente, e dicía, oi, eu quería botar o mel, ofrecer mel por almorzo e tal. Non é un sitio caro, é un sitio normal, pero eu bote de quilo non quero, porque me bota moito por fora, botame por fora, depois teño que estar lavando, bueno, non é un engorro, non podes usar, non é unha fórmula de usar. Entonces, dixen eu, bueno, isto é o que se está usando, o mel chamase antigoteo, tal, pois iso é o que me ven ben, pero eu vin que levara e non repetía, e dixen eu, e logo, porque non repites o pedido, cal é o problema? Dixo, é que me arruinaban, porque empezan a botar e gastan todo. Dixo, non teñen paradura. Dixo, o sea, como é gustar, gustalle. Cambiaban en vez do azúcar, botaban mel, para que botaban moita cantidad. Entón, agora xa hai unhas terrinas no lineal que son así, para pequeniñas para utilizar, pero claro, ese envasado é caro e todo máis. Despois, para o mel de Galicia, para a denominación que xa non o admite, non pode levar a contraetiqueta, pois non é moi doado, porque o noso mel, ao non ir pasteurizado, pois acaba cristalizando. E se cristaliza aquí, xa hai que... Claro, hai que meteu hasta isto no microondas e derreteu o plástico, malo mesmo, todo xunto. É dicir, que é este problema, eu creo que é un dos problemas hoxe máis importantes que ten para a utilización o noso mel. Eu creo que aumentaríamos moito o consumo, porque a xente, unha vez que o proba e o bota, gustalle. E sabe das súas propiedades mediciñeiras, que hoxe iso valorase máis cada vez, pois aínda máis. Pero non temos un sistema apropiado do mundo. Entón, a ISP, como dixen antes, de momento, noutros países sí que está utilizando, por exemplo, en Francia, por aí, eu entendo que efectivamente máis a vista dá máis garantías o cristal, pero claro, o vialo por aí e todo máis. Entón, o mel de Arica hoxe viaxa por toda España, polas cadenas, ou todas as cadenas francesas, Carrefour e Alcampo,
Entonces, eu creo que é moi importante porque se está dando a conocer en toda España e a denominación aí é onde realmente ten moito sentido. Dentro de Galicia non é tan importante, pero se queremos ir afora ten moitos, é dicir que ven de Galicia, ca sona e fama que teñen os produtos de Galicia, pois é moi importante. É dicir, xa no Códice Calistino se falaba de Galicia como unha terra de mel e leite e mel. Leite mel? Xa? Sí, Ah, non que é sabía. un gran país de produción de leite e mel. No Códice Calistino ven eso. Entonces, eu son partidario da venta local, da venta das feiras, da venta directa e todo máis. Pero hai máis cantidad de medo que se está absorbendo desa maneira, entón é importante que alguén o leve a fora de Galicia. Eu creo que aí é onde ten verdadeiro sentido a cooperativa Ibérica Mel. Fundouse sempre coa premisa de que o mel que entre na cooperativa ten que salir totalmente envasado. Non podemos ser un almacén de mel que entre o produto a granel e vendelo a granel e despois por aí adiante mesturalo con outros para darlle categoría a outros meles que ven de lugares moi... A solución contra iso é mel envasado, sempre envasado. Que hai xente que ás veces non entende ben, dice, a cooperativa tiña que coller todo o mel e logo vendelo, exportalo a Alemania ou a non sei onde. Bueno, primeiro, o precio van a poñer eles, en primeiro lugar. En segundo lugar, que o mel debe de salir daqui do país, xa que é unha denominación de orixe, envasado. Debería salir sempre como mel envasado. E niso é no que está a cooperativa, que ás veces a xente quería entrar máis xente por culpa deso, pero entra o que se vai vendendo. Eu creo que, ademais, estas propias cadenas poden nos levar a outros lugares de Europa tamén, expandilo por Europa. Entonces, aí, para mí, un modelo xa indo ao final, polo menos o mel de Galicia ás abellas gustalle. E despois hai algún apicultor grande da apicultura comercial que eu creo que aquí para Galicia o que teñen máis sentido son esas explotacións de hasta 500 colmeas e por aí, porque en Francia, por exemplo, hai apicultores, eu coñezo familias que viven das abellas con 500, non? Pero aquí en Galicia houve algúns moi grandes que incluso algúns xa desapareceron, outros ainda continúan con 1000, 2000 colmeas e por aí. Este é un apicultor que hai que quitarlle o sombreiro polo ben que traballa en Viana do Bolo e ten unhas instalacións extraordinarias, pero vende a granel que entonces está a merced dos precios que un ano van máis altos, outro ano máis baixos. A ventaxa que ten a cooperativa é que mantén os precios sempre. É dicir, dun ano para outro non se anda bailando co precio. Agora, os últimos anos está a 5 euros, porque tamén a nivel internacional baixou moitísimo, e hai outros competidores que en vez de 5 pagan o 3,50, entonces non é fácil, inda que, como dixemos antes, os gastos aumentaron, o precio debía de ser máis alto, é dicir que despois no lineal ao mellor está a 10, 12 euros o quilo, cando eu un día fixen un pouco así unhas pesquisas por encima, debía estar comparado con outros que hai por aí, tranquilamente podía estar a 18 euros, pero nós tamén o queremos é que se consuma, e a xente os cartos non se estiran, entonces hai que ir, sempre hai que ir contento en todo isto. Bueno, de todas formas, o sistema ideal, o modelo ideal, se hai que poñer algún modelo, poño no modelo de Eslovenia. Eslovenia, nós estuvemos ali, temos viaxado por moitos países, por exemplo, encantoume Grecia, que é o país do mel, que nos restaurantes, ali non hai tanto envasado como aquí. Ali, por exemplo, pola mañán nos hoteles e por aí, aparece un gran cuenco de mel. Bueno, de mel por un lado, e por outro lado un gran cuenco que é onde se bota o mel, no do yogur. O yogur griego é famoso. Entón parece un grande cuenco e a xente tira ali a botar o yogur e botar o mel e tal. É un país que consume moitísimo mel. E unos sitios esos envasan incluso teñen un cuenco só ao granel, non? Aquí eso hoxe en día non xo queren se vas a mellorar a vendelo. Pero temos viaxado. Entonces, Eslovenia eu creo que é o país das abellas. A nivel mundial eu creo que é incluso o modelo estrito para Galicia, porque ademais teñen un territorio de amplio como o noso, teñen uns 2,5 millóns tamén de habitantes,
e teñen hai moitísimos apicultores, pequenos apicultores que venden directamente incluso na casa. Nós recibimos na familia dos apicultores ali, recibirnos a familia, aparte de ser apicultores, pois tiña unha banda de música, recibirnos cos acordeóns tocando a música. É dicir, aí hai o mentor fundamental da apicultura en Eslovenia foi un pintor, Anton Hansa, que pinta as colmenas todas de frente con un arte o arte da xente do que fai traballos no campo e por aí, aparece as colmenas todas pintadas, é dicir, unen moito arte, apicultura, música, patrimonio natural, etcétera, etcétera. Entonces eles levaron ao Parlamento a Bruselas, eles tamén teñen unha ISP como a nosa, e despois a levaron a Nova York primeiro a FAO e despois de tal maneira que conseguiron que se establecera que o 20 de maio é o Día Mundial da Abella, pola importancia que teñen as abellas, e este é o edificio da Asociación de Apicultores de Eslovenia. Claro. Entonces foron facendo eles directamente, e levoulle un tempo. Bueno, é un edificio extraordinario, ali aparte incluso teñen laboratorio para análisis de mel, teñen biblioteca, teñen sala de conferencias e proxeccións, teñen tenda de apicultura e tamén comemos ali, teñen restaurante. Por suposto, os produtos apícolas están nese restaurante. Na asociación eu creo que se tedes a oportunidade é moi interesante que vaiades a Eslovenia. Entonces, como nós decimos que estamos polinizando, estamos dando un servicio ecosistémico polo que non cobramos, eu atrevo a decir que deberíamos cobrar e deberíamos reivindicar xa unha prima de polinización, porque ademais hai estudios que dicen que por cada euro que percibe o apicultor polos seus produtos, o valor da polinización polas abellas sería de 30 euros, imaginadvos vos. Entonces, o pago aos abelleiros eu creo que está plenamente xustificado por esta prima de polinización que habría que establecer, aparte de outras axudas que poida haber da PAC e por aí, sobre todo para os pequenos abelleiros, porque están facendo unha labor que cada vez, debido a varroa, debido á velutina, debido a todas as calamidades que citamos antes, pois moitos abandonan. Era moi importante mantelos. Entonces, agora eu vou vos poñer que estes días está moi de moda Oliver Laxe, que está a ver se gana o Óscar lá en Los Ángeles, en Estados Unidos, e vou vos poñer que eu propuxen ao Consello Regulador que nos fixeran un anuncio, non era exactamente isto, pero el fixo, que mellor e tal, e ten o seu sentido. É un modo de vida. Este dura 3 minutos e xa é o remate final. Vamos. Estades vendo? Pero, aboa, por que levas a careta posta? Ainda non chegamos ás colmeas. Pode haber algún oso por aí de 2 patas espiando. Ben, antes que... Sí. Fai ben anos que non viña por aquí. Canta lembranza. Ai, pecho os ollos e estou vendo os veciños dunha aldea da outra, cruzándose aí nos camiños, falando, dicíndose contos, e as crianças correteando para aquí e para acolá. Oh, meu Deus! Vexo familias arraigadas á súa terra, cheas de fillos que axudan ao labor, loitando moito por salir adiante. A vida das aldeas era alegre, a pesar das dificultades, da escasez de casi todo, porque a xente traballaba unida.
E todo eso que foi non desapareceu, continúa en nosotros. Busca a túa vocación, meu nenín. Dedícate a un oficio que ames, con plenitud, con pasión, con valentía. Non aforres esforzos. Entrégate a este traballo e fai no mellor que poidas. Mel de Galicia, un modo de vida. Busca a etiqueta de Mel de Galicia e participa na preservación de un modo de vida. Muy bien. Non sei se o viron. ¿No? ¿Yo no? se ve. Sí. Avoa, sí. agora xa podes quitar a careta. Mira que se aparecen por aí vos non ve facendo películas. Compartir. Sí, aquí. Non sei se... Bueno, pues nada, aquí no medio dos osos, un vídeo bonito, Suso. Creo que temos algunhas preguntas, vamos a ver si temos algunhas cuestións. Entonces, eh, nada, Loli Insua apuntaba esa de tomalo en xaxún a primeira hora, que é o momento de tomar o mel, creo que aí coincides, ti tamén era dos que te cargas por a mañán de enerxía. exactamente. Y, bueno, vale, pois se os demais pediden pois as presentacións e todo eso, non hai problema en que vos las acheguemos por a nosa parte, non? Pero dado que non vemos moitas preguntas, abrimos os micros e que calquera dos que estamos aquí, que somos unhas 30 persoas, pois o nada, se se vos ocurre algunha pregunta, algunha cuestión, pois non dudedes en facernos esa pregunta. Aproveitade que está Suso. Eu a Suso conozco dende fai 30 anos, foi antes de onte, pero bueno, Ainda non estábamos xubilados. ainda non estábamos xubilados, nin el nin eu. Ahora sí que xa estamos, pero bueno, en fin, creo que é un momento oportuno porque eu sei que é un libro absolutamente aberto en ese sentido en cuestións difíciles. Eu hoxe levome o tema do propóleo, non? O propóleo é para e eu non podo ter este verán xa non teño alergia Polen. é polen simplemente. Polen. Propóleo para problemas de gorxa. Por ahora aí ben, eu simplemente que teño a min as gramíneas me castigan bastante duro e En principio non deberían de ser gramíneas as que deberían de producir as alerxias, pero non sei, desde logo, cando vas facer as pruebas, os cortes no hospital salen. As gramíneas sempre salen. eu sí que identifico, son pouco máis que unha semana, 15 días, que me poñen a chorar se estou moito polo campo. Sí, me poñen, me afectan bastante dende fai xa bastantes Non anos. é un remedio, non é unha aspirina que che cura o dolor de cabeza no acto, non? Tes que, xa digo, foron 3 anos de insistir. Vale, pois é unha cuestión creo moi importante. A mí gustaríame facerche unha pregunta moito máis directa e apuntaches ao final da túa presentación o tema da polinización e esa que falábamos ao principio, todo o que era servicios ecosistémicos que o sector debería cobrar. Básicamente nos olvidamos ou non, e se continuamos co tema de intervención sectorial, da pequena axuda que ten por temas de innovación, pero a axuda directa ao apicultor é a que consideras ti máis apropiado para abordar. Bueno, aí hai o plan apícola, chamo.
que Sí, ven todos bueno, os esa é anos. outra línea que é Claro, outra liña. a parte sanitaria e todo eso, Sí. non? Eu considero que cada vez hai máis burocracia para os pequenos abelleiros, é un engorro moi grande. Se hai moitos abelleiros, ainda que sean de autoconsumo, é dicir, de menos de 15 colmenas, que son os de autoconsumo, pois esos teñen moito nestes servizos ecosistémicos son fundamentais, porque están provocando polinización nas distintas áreas, porque os apicultores máis grandes tamén, pero bueno, iso xa están máis centrados na produción e van aquelas zonas que a eles lle interesan, non? Sin embargo, os pequenos abelleiros teñen os de arredor das súas casas e por aí. Entonces, iso é moi bo para as froiteiras que teñan na súa leira, para a horta aínda que hoxe para polinizar, sobre todo invernadoiros e na horta, utilizanse hai outra industria que é dos abellós. Os abellos, Os sí. abellós que viñeron con ela os holandeses, e agora moito alá pola parte de Almería por aí utilizan pois son moi pacíficos nos invernadoiros. Pero, e aquí hai que cuidar tamén moi ben os abellós, porque eu estou comprobando, e unha xente máis tamén o comproba, que se ven a velutina acaba mellor que as abellas. Sin embargo, cos abellós, non sei se é que os ve moi grandes ou cal é o problema, ou que non lle interesa moito collelos para despedazalos e comelos, estánse vendo, igual que escasean moitos outros insectos, entre eles os polinizadores, a xente o sabe, porque antes iba pola carretera no verán e aparecíalle o parabrisas todo manchado de sangre de matar insectos, e hoxe en día iso acabouse. Quer dicir que os propios, bueno, aí dinos investigadores, que a fauna que poliniza pois está en unha decadencia moi grave que hai que andar con cuidado. Entón, os poucos que hoxe en día parece que, eu diría que incluso están un pouco vindos arriba son os abellós. Entón, hai que terlle moito aprecio. Despois están as avespas, que as avespas, eu tamén estou convencido, non teño datos científicos, pero de que o quentamento o cambio climático, é unha especie que lles favorece. Que lle favorece. Están invadindo todo o mundo, non só a vespa velutina aquí no Atlántico, pero despois xa é orientalis alá por abaixo, polo Mediterráneo, por Andalucía. Orientalis é que é máis grande que a velutina? Máis ou menos, non é moito máis grande. Non é moito máis grande. É distinto. E pois ainda hai outras máis grandes que ainda poden chegar, ainda serían peores. E bueno, a velutina, claro, terá un gran problema incluso para a xente que traballa no campo, porque estamos vendo que Pois todos os anos hai mortos. Hai mortos, sí, é un peligro total. É un peligro. Entonces eu, centrándome no que ti dicías, eu creo que a prima polinización, esa palabra existiu xa, e non sei por que borrouse. Eu creo que a polinización é un foco como un diñeiro por un servicio ecosistémico, xa que as abellas son tan importantes para a produción agraria, hai que dicirlle aos agricultores, bueno, tedes que estar moi mentalizados que a parte de abonar, a parte de que chova, a parte de tal, ten que haber polinización para os cultivos. Senón, entón, andade con cuidado cos insecticidas, con pesticidas, botalos da maneira que se están botando, hai que andar con moito cuidado. Entón, os apicultores, estes pequenos, eu creo que deberían, sobre todo os de autoconsumo de menos de 15 colmenas, sin facer papeleo prácticamente, registrándose e demostrando que veñan os inspectores, por suposto, vendo que están cuidando esas abellas, pois que tuveran direito xa a un ingreso. Hai quen vai máis alá ainda que a min, que dice que os apicultores debían ter dereito ao salario mínimo universal. Iso xa é un pouco, non sei, eu a veces digo, bueno, pois igual tes razón, que deberían Sí, ter. bueno, Pero- por poder podemos pedir, pero bueno, eu creo que o tema de unha axuda directa á renta por polinización sí que eu vexo. A ver, poder podese pedir calquera cousa, outra cuestión é que centrar aquelas cousas que son factibles, moito máis nunha circunstancia como a que nos están vendendo, que ainda por encima se reduce o 20 e tantos % a axuda á política agraria común, que a xente en Bruselas, eu creo que os países se están olvidando de que
como non haxa agricultores, pois posiblemente non teña moito onde comer, algún día vai a pasar eso, pero bueno, esa é outra historia que... Mira, outra cuestión que me gustaría preguntarche. A verdade é que non o sabía, pero hoxe non lo dixeches fai un momento aí. Dixeches no que non podedes admitir neste momento máis socios en Ericamel porque non sodes capaces de procesar todo, non tendes capacidade de proceso. Claro, de envasado. De envasado, Sempre o tema é o envasado. Entón, bueno, envasado e despois comercialización. Unha cosa vai para a outra. Tú non podes vender máis do que teñas, pero tampouco non podes Bueno, almacenar. comercialización damos por feito que ata agora todo o que dades envasado téndela máis ou menos canalizada. Eu creo que a xente que está agora tamén controla moi ben eso, controla de que non hai que tirar tiros ao aire nin nada, pero que hai que levar moi ben, estar moi atentos a o que se pode vender, o que se pode envasar e o que se pode entón a xente que, repito, que o problema actualmente é que hai outros que pagan moito menos o mel, entón todo o mundo agora parece que quería vir para a cooperativa, moitas veces a nivel egoísta polo precio, pero eu creo que teñen que tratar tamén os, porque poden dicir, bueno, pois telo aí e vendelo, sí, pero por vendelo polo precio que che pagan, e polo precio que van cobrar os socios vai ser un socio máis baixo, entón eso pode facelo unha empresa, que de feito xa o está facendo, unha empresa que colle produto, que o ten a granel, agora tamén empezan a envasar, e que o vende para a Alemania por aí, o que decían antes que chamañe para envolver, para un mel que vende outras zonas, porque nós pensamos que o mel ven de China, ven de Argentina, que é o segundo país e tal, e que é un mel malo, pero aquí vou dar unha anécdota que eu teño ido por aí a bastantes xuntanzas, así incluso a nivel internacional, congresos e por aí, ás veces os chinos veñen aí, falan claramente, entón a xente está en principio contra China porque inunda o mercado do mel con produto barato, chega aquí ao mellor a €1 e pico, €1,5, o mel ese. Entón eles dicen, bueno, vos tedes dous problemas, un é a legislación que non está adaptada, entón nos podemos efectivamente incluso facer mesmo no laboratorio que nos vosos laboratorios da Unión Europea non o van a detectar. Iso é un problema de legislación que está mal feita. En segundo lugar, é que os compradores europeos, cando veñen a China a comprar mel, o único que preguntan é precio, non preguntan outra cousa. E dice, e de o noso mel, que nos vendemos moito mel para Xapón, e dali é aquel mel bastante máis caro que o voso, está en Xapón, e facémolo nós, e facemos un produto de calidade. E iso eu teño comprobado que tamén se dá noutros sectores, que decimos que os chinos arruinan todo porque precio barato, poñense precio barato, pero dice, a mí me decía outro día dunha imprenta que dicía, no, esta maquinaria nós teremos de Alemania, e xiñaba ese cadra, e logo non sale máis barato de China, xa se me foi a olla ao precio, e dixo el, no, dixo que os alemáns traen de China, pero non fabrican os chinos o que eles queren, os alemáns dicen, queremos isto, con esta fabricación. E despois de todo eso é cando falan de precio, pero primeiro falan dos parámetros da calidade, todo. E dice, claro, se van os compradores europeos e chegan ali e o único que preguntan é o precio, e queren o ademais barato, querémolo prácticamente medio regalado, pois toma, e vai. Dice, cuidado con eso porque dicen eles, nós tamén sabemos facer produtos de calidade, pero tamén costan cartos. Bueno, en todo caso, tendes a cooperativa, digamos, a tope neste momento. Está ben económicamente, está... No, pero quero dicir que non sodes capaces de incrementar... Claro, 100.000 kilos de mel, que foi concebido ao principio, claro, e necesitábanse unhas instalacións máis grandes, necesitábase... Despois, claro, ampliar o mercado é cando se podría, aquilo que decía eu, que a Europa. Unha cosa que non citei que sería interesante, pero tampouco non a vexo moi fácil, é que podía haber pequenas cooperativas locales que para utilizar utilización conxunta da maquinaria para extraer o mel. E despois eles tamén podían facer o mesmo que fan os apicultores, vender todo o que puderan na súa zona
e o que non puderan entregalo na cooperativa de comercialización. É dicir, que houbera, iso houve unhas 4 ou 5 que naceron e agora queda unha solamente, queda un, bueno, creo que quedan dúas, pero unha é esta de Quiroga, de produto ecolóxico, que precisamente ao principio empezaron basando e agora venden a granel. E agora teñen problemas de venta por culpa de Claro. produto a granel A ver, hai algo que eu sei que deu destes na cooperativa, porque vos estuvemos axudando e que destes un paso de gigante para diante, que é o tema da IFES. normativa IFS, por exemplo, e iso dá seguridade alimentaria, que hoxe é básico e fundamental. É dicir, hoxe tú podes vender a un veciño e dixi, mira, aí o veciño, porque te coñece, se compra un produto porque sabe que realmente é un produto auténtico da zona, etcétera, etcétera, e ademais está basado, pois, con normas, digamos, ou ainda non basado en normas, polo menos sí que está con certa seguridade en ti de que fixeches as cousas ben. Pero nese caso, pois, bueno, pois o que hai FS, eu creo que vos supuxo, non? Que vos un supuxo. avance moi grande, é que tiñas problemas continuamente, sobre todo cas cadenas, cos circuitos de larga tal, que bien, agora polo menos veñen e xa ven os papeles e ven iso, que está todo en regla. É dicir, eso agora eu creo que para un pequeno apicultor é unha cosa moi pequeniña, é complicado, pero para unha cooperativa que pretendera ser punteira e comercializar, eso é básico. Pois, iso é básico. E a denominación de orixen para levar o produto fora tamén. Son todos. Despois, a nivel local, para extraer o mel, pois mira, podía haber unhas cooperativas máis pequenas. Máis pequenas. Unha pregunta, se sabes, porque xa sei que non estar neste momento, fuches fundador, presidente durante moitos anos, que porcentaje hoxe está vendendo Ericamel a fora de Galicia e en Galicia? Eu he de supoñer que moito fora de Galicia, non? A maior parte. A maior Iso parte. tamén está moi estudiado e calculado. É dicir, nós o que non podemos entrar en competencia cos pequenos apicultores, incluso cos socios, porque os socios, normalmente as cooperativas diñen entregar todo aquí. Erica, pois, fixo ao revés. É dicir, vended o que poidades e o que non poidades na vosa contorna non mal vendades ou non dedes por aí gastando gasolina, entregado na cooperativa. É dicir, entonces eso lévano tamén moi a rajatabla. Entonces, claro, o que vende unha cadena, pois estas tanto Carrefour como sobre todo venden pois fora de Galicia e maiormente en Madrid, porque te imagínate en Madrid casi 8 millóns de habitantes, casi tanto como Cataluña. Entonces Madrid é o gran mercado consumidor, que nós pensábamos que o País Vasco tamén podía ser un gran mercado consumidor. Por poder, sí, pero despois moita menos habitantes. Claro, e eles tamén van moito ao seu produto, queren moito ao seu produto, despois, claro, cando había loita armada, pois non estaba Contine ou non estaba Carrefour, non estaba... Pero cando se acabou eso, inmediatamente abriron estes supermercados dos que estou falando, entonces, pero, bueno, non foi a cousa como ben se pensaba. Pero aí hai que ter moitas informacións, porque, claro, que está claro é que tamén en Madrid, sí, o principal é o daquela, agora non sei como funciona eso, pero daquela vendía tanto Madrid como o resto todo de España xunto. Pero, durante así o ano, despois chegaba o verán, e o consumo trasladábase á costa mediterránea. Aí había turismo, había estranxeiros, entón despois vendíase máis aí que en Madrid. É dicir, que hai que estar moi informados para acertar. Entón hai que experimentar moito, non sempre se acerta, cousas que che parece a ti que non deberían de ir ben e van, e ao contrario, é dicir, que non é... Mira, outra cuestión que houve moita polémica, bueno, basicamente, pois xa sería a principio do ano, sí, fará un ano máis ou menos, houve moita polémica co tema do decreto, co tema do orixen, do mel e todo eso, das mesturas e por aí. Sabíamos que o decreto marcaba de que cando hai unha mestura, pois, en fin, establecer que A procedencia. a procedencia. Claramente.
como está o tema ahora? Como ves o Bueno, tema ese? ahora eso vai cambiando, pero moi poquinho a pouco. O Ministerio despois permiteu que había que poñer o porcentaxe de mel de aquí e de mel de fora, despois agora parece que vai entrar en vigor tamén que haxa que decir o mel de cada país, o porcentaxe de mel de cada país. Bueno, eso favorece un pouco, pero o mel de Galicia o que máis favorece, desde logo, é a venta do mel envasado con denominación de orixe, que aí ese que dicías ti, e vamos a traballar, non tanto estar pendientes de o que fai o resto do mundo, No, sí, sí, como por supuesto. como a darlle as cousas para diante, que eu creo que aí. Sí. Pero bueno, Sigue habendo eso que eu comentei ao principio, que a mí me sorprendeu moito que vi na Gudiña, cargaron tráiler para determinado, para facer mezcla, aproveitar. claro, Sigue habendo esa... isto é unha pena moi grande, porque claro, dicen que ven un mel por aí que para os alemáns son os principales compradores, envasadores e distribuidores en Europa. Eles compran. Entón, eles teñen uns laboratorios moi bons, porque eu os vin en Argentina e por aí como traballan, e claro, teñen uns laboratorios moi bons e que entonces adaptan meles ao mellor moi malos con outros moi bons, preparan no laboratorio, iso nunca van a levar unha multa por non ter o produto aquí. A xente aquí pode ser, pero esos non, porque está todo moi ben controlado. Os laboratorios millores teñen os alemáns e todo eso, e fan esa composición. Entonces ven un mel que ás veces non reúne condicións para ser envasado, pero mesturan, preparan, fan o copaxe que fagan moitas veces os dos viños. Mesturan o mel que non reúne condicións con outros meles moi bons, pero é unha pena que o mel de Galicia, porque esos despois dicen, no, este ano teñen que pagar menos, que baixou, porque ven máis mel de Turquía, como oscuro e negro como o voso, parecido ao voso, sabemos que non será igual e tal, pero está o precio internacional caeu e temos que baixar. Entón eu digo, bueno, pois a única maneira deso é envasalo, e ir comer envasado aos sitios. Bueno, isto foi unha xornada financiada neste caso, pois, pola Consellería de Emprego, Comercio e Migración, que tamén participa o Ministerio de Traballo e Economía Social no seu financiamento, aparte, bueno, a través da Rede Eusumo e a Asociación Galega de Cooperativas, e un enfoque que lle damos sempre ás xornadas é que estamos falando da oportunidade ligado, neste caso, pois, ao cooperativismo, dun produto agroalimentario ou alimentario ou animal ou como lle podamos chamar. E entón, pois, é a pregunta do millón que me queda por facerche. Ten futuro o mel en Galicia? Sí, eu creo que sí. Eu xa ves que che deixo moito recorrido. De feito, é que hai moito interés no mundo das abellas pola xente nova. Xente nova, eu quedo ás veces extrañado de como a xente nova dice, a xente nova son pasotes. Non, a xente nova quere facer cousas e está metendo moitas cousas. Non hai que reconocer que o I+D, que había que traballalo máis, non está moi adaptado así para os pequenos, o tema que falábamos antes de por aí. Eu creo que a xente animo, pero eu creo que non debe ser como unha actividade única Única. para querer vivir deso. Entón, eu creo que iso ten que ser complementario e hai que ter outras actividades. Eu creo que é unha cosa tan bonita, que eu animo a todos que se metan, pero nunca é que a pretensión de aquel 172 kilos de mel que falei eu, que a mellor alguén nunha taberna dice, o Fulanito ten unha colmena que lle dou 172 kilos a 5 euros, só é para poñerse as botas. Non, eso non é así, que non gañen a ninguén, non se poden gañar a ninguén, pero que a xente nova entre no mundo eso eu creo que a mí mesmo me está sorprendendo e eu animo a xente a que o faga, pero ten que ter acompañando outra actividade. Actividades que cales
Ahora xa facéndoche unha pregunta dentro do É ámbito de todo. agroalimentario, todas. Sí. Sí, Bueno, ponme un caso de en Italia, un compañeiro teu, pois eu que sei, que sexa que teña vacas, que teña porcos, que teña ou que teña, pois non sei, kibis ou que teña non sei que, sí, bueno, aí eu poño o exemplo este do que dixemos antes de Benino Besteiro, que ao principio empezou tendo colmeas, andaba sobre as 500, e ele é un rapaz que collía setas, collía castañas, ali no seu... entonces, ao final, de todas formas, foise centrando tanto, gustáballe tanto das abellas, que hoxe en día é dos poucos que se dedica solo ao tema das abellas. Pero hai que ter en conta noutras zonas que o complemento coas castañas tovemos no norte de Italia unha vez tamén e eles decían que efectivamente había que os italianos no norte teñen casi un monocultivo tamén de castiñeiros e de castañas. Os apicultores e os castiñeiros estaban ali. Eles dicen, é moi importante que sea unha actividade, por exemplo, de orixe animal, como son as abellas, con outra de orixe vegetal. Entonces agora, pois, no dos kibis hai xente que ten colmenas e ten kibis, outros as mazás do país que estaban un pouco abandonadas e parece que agora sí, hai máis interés. sobre todo para a sidra, por exemplo. Claro, aí era moi importante que o fixeran en ecolóxico para que non estiveran dando tratamentos insecticidas para entón que entra. E bueno, hai máis xente. Despois os outros dicen, bueno, eu bastante teño con ser o produtor e malo o vendedor, que decíamos antes, que é difícil vender, andar por aí vendendo. Entonces, non é o mesmo despachar o produto a 3,50 a granel ou a 5 euros como paga Erika Mel, a cobralo a 12 euros directamente porque faz ti todo o proceso. Bueno, cando vai ampliar, bueno, é unha pregunta que non che corresponde a ti, pero non sei se algún dos A compañeiros, mellor estes que estaban algún aquí dos falando, compañeiros, sí, que David, David ou por aí, ou José Carlos, igual podrían sí, responder o de mellor, mellor. cando vai a ampliar. No, pregúntalle a David, a ver, porque el fai mel, fai polen, e se fai algo máis ou con eso é suficiente para el ter unha súa economía a flote. Bueno, a ver, eu sí que costa un pouco dedicarse exclusivamente a isto. A miña explotación vai orientada un pouco a... Bueno, son produtos das abellas, pero eso, non é só mel, é polen tamén, bueno, é enxames. Entonces, non temos esas producións de 170 kilos nin de broma. De feito, temos, máis ben, son as producións de mel pequenas porque ao sacar, ao exprimilas tamén no polen, pois o mel tamén se resinte. E iso, temos, máis ben, son baixas de uns 10 kilos, alrededor dos 10 kilos, e polen sí que aínda sacamos bastante. Este ano foi un pouco complexo porque o castaño secou moi rápido. Bueno, de feito as analíticas o mel, pois o porcentaje de polen no mel, pois normalmente nós acabamos así, solemos sacar un mel monofloral ou casi monofloral de castiñeiro, e este ano pois pouco deu castaño para admitir logo ese 70%. Pero bueno, sí que intentamos eso, ter varios produtos, non fijarnos nun solo e vamos sobrevivindo un pouco. E o outro compañeiro tamén que podía contestar a isto mesmo. José Carlos. José Carlos, si estaba, bueno, creo que igual se desconectou, igual tuvo que facer algunha cuestión máis. En todo caso, bueno, eso por un lado, e David, eu non sei se estás moi en contacto ca cooperativa, a cooperativa pode ampliar, ten previsto ampliar a capacidade produtiva, non o sabes? A ver, o ideal sí que sería aumentar e incluso pois, acoller a máis socios ou darlles a posibilidade de que poidan meter máis mel na cooperativa. Que pasa? Que claro, hai que dar salida, como dice Suso, pois de nada nos vale coller mel se o temos que despachar a granel, non?
Aí pois estamos tirando un pouco para atrás. Hai que ir un pouco acorde co mercado e eso, a cooperativa funciona con eses quilos entre, pois eso, entre 70 e 100.000 kilos de mel. Ten, está diseñada e feita para esas capacidades. Mellorouse moitísimo aí, pois gracias a co rollo da IFS e tal, pois ordenouse moito aquelo supoño que iso vai nos servir para chegar a máis comercio e a dar mellor salida a ese produto, non aos nosos produtos. Pero claro, hai que ir despacio, eu creo, non é pois eso, intentar Se entrar nos puede, sí. mercados como dices uso en Europa sería o ideal, Cooperativo, si quieres. pero é complicado, Pois, leva o seu tempo. bueno, pero eso a mí pareceme que como reflexión que acabas de decir me parece muy sensata, muy coherente y creo que efectivamente pues hay que ir poco a poco y estoy total y absolutamente de acuerdo con vos, cada estrategia de que tampoco a cooperativa es ahora la uso porque el mercado está complicado, mañana no la uso porque la puedo vender todo por fuera. Ese tipo de cosas. Evidentemente, si temos a cooperativa, temos que usala e temos que dar continuidade porque vai a generar uns clientes, vai a generar, digamos, unhas necesidades, unha demanda que se despois non a atendemos, pois, lógicamente, pois estamos facéndolle un flaco favor, non? Entón, bueno, pois nada, eu nese sentido coincido totalmente con vos e nada, seguir un pouquiño nesa estrategia e con ese ánimo e animar ao sector, a xente nova que se siga incorporando. Eu quedo alucinado total e absolutamente con esa media de 40 e tantos anos, eu creo que é espectacular, particularmente, o digo así, xa lle gustaría a calquer outro sector productivo agroalimentario de Galicia pois ter esa media, cousa que non a temos, e moitas gracias. Eu creo que, se vos parece, damos por finalizada a xornada. Moitísimas gracias aos ponentes, a David, Encantado. a Suso, por suposto, porque, bueno, a José Carlos, que creo que xa non está por aí, bueno, a todos os que interviron, moitísimas gracias de verdad. Eu creo